moi ben, de acordo. Imos dar inicio a esta derradeira xornada dentro deste programa de arte e espolio en torno ás estatuas do Mestre Mateo. Obrigada e boa tarde a todas as persoas que quixestes achegarvos para estar aquí presencialmente, tamén a xente que nos segue por streaming. O día de hoxe é un día especial, un día que imos dedicar de maneira íntegra a falar sobre as estatuas do Mestre Mateo que foron finalmente recuperadas e que constituíron ese momento histórico a nivel colectivo, tanto desde o punto de vista do Concello compostelán, como non pode ser de outra maneira, como desde o punto de vista galego, que foi esa sentenza importante do 19 de xuño de 2025, así que dentro de 2 días cumprirase justamente un ano en que esa sentenza do Supremo conseguía que por vez primeira a familia Franco tivese que restituir os bens usurpados. Hai, eu creo que varias datas, ademais, que van ficar para sempre na nosa memoria colectiva. O día 1 de decembro, en que se produciu o traslado desde o Pazo de Meirás a esta casa, o Museo do Pobo Galego, e o 16 de decembro, día en que fixemos un acto público de inauguración desas estatuas devoltas ao patrimonio público, ao patrimonio municipal compostelán, cun acto e presenza de todas as diferentes entidades e persoas que tiveron algo que ver na recuperación das estatuas do Mestre Mateo. Por un lado, tres corporacións diferentes, con persoas distintas á súa fronte, mais todas cunha idea moi clara de pelexar a favor de que puidesen regresar as dúas estatuas, de que se lle puidese gañar esta batalla aos Franco tanto tempo despois. Ao mesmo tempo, historiadores, xuristas, deso falaremos xusto despois a continuación, tamén entidades e colectivos de memoria, arquiveiras, persoas, xa digo, variadas, un amplo abano, onde todo o mundo estaba empeñado en coller ese camiño, un camiño de dignidade, un camiño de restitución, nun proceso que, como dicía, comezou en outubro de 2017, con esa aprobación na Xunta de Goberno local de interpor unha demanda contra Carmen Polo. Logo, sabedes que ao cabo do tempo acabaría sendo contra os seus fillos, un proceso longo e demorado para o que temos hoxe, para contarnos sobre o que foi desde o punto de vista xurídico a tres persoas que tiveron intervención no proceso nas distintas fases en que tivo. Na fase inicial, Xaquín Enrique Monteagudo, que estivo á fronte da asesoría xurídica do Concello de Compostela e que coñece de primeira man eses momentos iniciais, a toma de decisión, a demanda que se interpuxo e que vai ter a primeira intervención para comentarnos, para que todo o mundo coñeza o que sucedeu neses momentos. A continuación vai falar Manuel Cutrín, que foi con posterioridade a persoa que estivo tamén á fronte da asesoría xurídica do Concello de Santiago, que hoxe, por razóns de índole profesional, non pode estar connosco, mas que vai entrar telemáticamente. Non sei se agora mesmo se podemos saudar, aí está, para que vexamos que está, con, desde logo, un fondo moi institucional, vemos, se logo perfectamente, moi boas, Manuel. Despois da intervención de Xaquín será o teu tempo para que poidas comentarnos. E rematará as intervencións Guillermo Tato, que na actualidade e foi a persoa que lle puxo o ramo a todo este proceso e tamén en relación e en constante contacto co que son a xente, os abogados da familia Franco, para facer todo o percurso final desta devolución, desta restitución
institución. Guillermo Tato, nestes momentos, está á fronte da asesoría xurídica do Concello de Compostela. Así que eu, sen máis, sí que me gustaría, creo que é de recibo dicir que, aparte de todo o que poidamos comentar hoxe, hai unha persoa que tivo unha importancia fundamental tamén en todo este traballo e que fixo uns labores, unhas tarefas con anterioridade a todo o que les van relatar desde o ano 2017 a hoxe, que foi a arquiveira municipal Esperanza Barrera Ramallo, que xa na altura de 1988 elaborou un informe para o Concello Compostelán, un informe onde relataba e foi baleirando que eran as actas dos plenos para saber exactamente en que momento se aprobara esa compra, que inicialmente ia ser de 2 estatuas, que logo finalmente acabou sendo de 3, que inicialmente ia ser por 30.000 pesetas, que logo acabou sendo por 60.000, máis ese baleirado desas actas e ese informe que xa estaba en coñecemento a nivel municipal no ano 1988. Creo que tamén é de recibo que hoxe nos lembremos dela, que hoxe lembremos o seu traballo absolutamente necesario e imprescindível en toda esta cadea, porque sabemos que cando se consegue facer, eu creo que estas 2 xornadas anteriores que tivemos, cando chegamos a conseguir unha actuación tan importante e tan decidida como esta, sempre entran en xogo moitos factores. Un deles fundamentais, sin o que se pode facer nada, é o labor das persoas que investigan, das persoas que están nos arquivos, das persoas que buscan, que teñen os datos. O labor, como non pode ser de outra maneira, das persoas que desde o mundo xurídico tecen todo o que pode ser a trama das demandas e das defensas xurídicas e, por suposto, todo o que son institucións que tamén estean en disposición de dar un paso á fronte e de dicir impunidade nunca máis e que non vale seguir falando de silencio, de invisibilidade ou de pretender que, como sempre, isto foi así, nada se pode facer ao respecto. A verdade, creo que é un motivo de orgullo para o conxunto do pobo galego que finalmente puidesen volver as estatuas do Mestre Mateo a Santiago de Compostela, e o único que estou segura que todas as persoas que estamos aquí partillamos é de como non o fixemos antes. Realmente que fósemos capaces de conseguilo nestes momentos dá boa mostra de que temos un pobo vivo, de que temos, ademais, moita xente cunha preparación moi grande, como a que agora imos escoitar nas palabras de Xaquín, de Manuel e de Guillermo, para que isto poida ser unha realidade. Así que, sen máis, douvos a palabra, non te preocupes que... Pero, bueno, vai que quere poñer o seu propio tempo para non pasarse. Cando queira, Xaquín, comezas. En 15 minutos non vos vou a resumir a historia da reivindicación das estatuas, porque é unha historia longa, pero vou a parar no que creo que pode ter máis interés para o público. En primeiro lugar, un pouco, collendo a palabra da alcaldesa, quero, e aproveitando que está ela adiante, máis unha parte da corporación, quero dicir que o éxito é un éxito colectivo de funcionarios. A asesoría municipal estaba externalizada. A creación da asesoría xurídica, e Cutrín sabe porque teño discutido con el, a creación da asesoría xurídica como institución interna do municipio, que foi traballoso e eu tocoume a min sufrilo, porque, bueno, tocoume porque era aquel momento que estaba ali, non? Creo que foi un fito fundamental para conseguir isto. É dicir, este éxito é un éxito de funcionarios públicos, dun colectivo de funcionarios públicos que afortunadamente se vehiculizaron a través da asesoría xurídica municipal. Por lo tanto, fago esta reflexión porque quero aproveitar que estades aquí os que mandades no chollo para que coidedes a Cutrín e máis que coidedes a Guillermo, porque senón sería moi difícil facelo, moi difícil. Por que é moi difícil? Porque isto require un labor de coordinación interna que desde o punto e hora dunha abogacía externa sería prácticamente imposible. Tanto neste caso como noutros éxitos que se conseguiron Guillermo e máis que conseguiron Cutrín. Se non é porque estás dentro da casa, a única preocupación que tes é a casa e tes a capacidade de acceder ao resto dos funcionarios, isto non sería posible. Nun tempo en que se louva tanto o privado e se denigra o público, creo que era necesario dicir isto, non? Bien, no ano 2016, como decía a alcaldesa, se crea a asesoría xurídica, afortunadamente coincide que a exposición
que do mestre Mateo no Museo do Prado, que despois, como sabedes, ven aquí a Santiago de Compostela, e entón isto, non sei se é como consecuencia deso ou como consecuencia de que, bueno, tamén pasaron as xeracións da transición e se miraba para atrás de outra forma diferente, pois se plantea a cuestión da recuperación das estatuas, non? Efectivamente, vamos a mirar que o que hai. Efectivamente, había os traballos previos de Esperanza que comentou a alcaldesa, Gurriarán, o home desinteresadamente dixo, bueno, encargo meu de mirar nos arquivos da universidade, do Concello, a ver o que hai. E, efectivamente, hai un expediente administrativo bastante ben feito do ano 47-48 en que a corporación acorda comprar tres estatuas, estas dúas e outra máis que está exposta aquí que é do século XVI. Vale? Sí, unha lauda. Entón, é un expediente que está moi ben feito para a época en que está feito. A corporación encargoulle unhas informes periciais a Chamoso Lamas e Francisco Sorei, que eran persoas, expertas nesta materia. Eles fixeron unha serie de informes, xa din que son do mestre Mateo, e, recomendan adquirilas, o precio que está perfectamente xustificado, etc. E a raíz disso, hai unha serie de acordos do Pleno acordando a adquisición, e hai unha escritura pública do ano 48, unha escritura notarial, en que se leva a cabo a compra-venda cunhas condicións que agora non vou a entrar porque perderíamos o tempo, non teña demasiada importancia para o que aquí nos discute, non? Ben, problemas. O problema fundamental que nos planteaba era a prescripción. É dicir, o problema fundamental, enfrentados con eso, tiñamos o título de propiedade, as estatuas tiñanos o franco. O problema que nos enfrentábamos primeiro é o problema da prescripción. Sabedes que co paso do tempo a usucapión adquisitiva, unha persoa con título ou sin título, pasados 10, 20, 30 anos, adquire a propiedade, aínda que roubara un ben, non? Nos mes móveis aínda é máis privilexiado iso, non? No ano 88, que mencionaba antes a alcaldesa, efectivamente eu era secretario xeral do Concello, por casualidade, con Xerardo Estevez de alcalde, e algo se falara desta cuestión, o que pasa que, eran outros tempos, había outras preocupacións, e creo recordar que se consultara a asesoría xurídica da Consellería de Cultura e dixo, non, esta acción non vai prosperar porque adquirirona por usucapión. Pasaron 50, 60 anos, os francos teñenos de aí 50, 60 anos, e iso, o adquiriron. Total, que o problema fundamental era argumentar a imprescriptibilidade das estatuas, vale? Iso era o problema esencial. Rompimos a cabeza con eso, e eu creo que encontramos unha dobre solución. Unha solución era entender que eran bens de dominio público. Os bens de dominio público non prescriben, como sabedes. Era pensar que eran bens de dominio público porque estuveran incorporados ao Pazo de Raxoi, a Casa Consistorial, polo tanto formaban, digamos, a natureza xurídica era a natureza xurídica do inmoble, e dominio público imprescriptible para os particulares. E a outra vía que tiñamos, que foi a que realmente ao final saiu, era, e iso costumos moito traballo, era argumentar que os bens artísticos, vou utilizar a terminoloxía técnica, histórica, que os bens do tesouro artístico nacional, que é a terminoloxía que ven desde o século XIX, non son prescriptibles polos particulares. Que quere dicir isto? Isto quere dicir que se poden transmitir entre autoridades, entre institucións públicas, podense transmitir desde os particulares a institucións públicas, pero non poden transmitirse desde as institucións públicas a particulares. Co cual, iso significa que non son apropiables por usucapión por parte dos particulares. Chamase imprescriptibilidade relativa. Vale? Que, ao final, iso foi o que triunfou. Aí os Franco, a abogados Franco, fixera moito fincapé neso porque sostiña que non había esa propiedade, pero eu tive a sorte de encontrar un Real Decreto Lei que agora sei que do ano 26 da ditadura de Primo de Rivera. Non me preguntedes como encontrei, pero rompín a cabeza, e encontrei un Real Decreto Lei do ano 26, que é o primeiro que hai sobre o tesouro artístico nacional no século XX, e aí dice eso, que a fortuna de que ese Real Decreto non foi derrogado ata a Lei de Patrimonio Histórico Español do ano 85, co cual cubríamos, desde o ano 26 ou 85, cubríamos a imprescriptibilidade en virtude daquele Real Decreto, e máis da Lei da República do ano 33, que volvía a repetir o mesmo. E no ano 85 xa cubríamos tamén a imprescriptibilidade porque a lei do 85 xa o dice terminantemente que son imprescriptibles os bens os bens de interés cultural, aínda que non estén clasificados, pois son imprescriptibles a favor dos particulares. Ben, con esa historia
máis a identificación das estatuas, que é o terceiro requisito da acción reivindicatoria, que se chama acción reivindicatoria, que é o título, a posesión por parte dos demandados sin título e a identificación. A identificación fixémola con base nun informe pericial de Izquierdo Perrín, que faleceu este verán pasado, que nos fixo un informe, que tamén nos creu traballo que fixera, falando entre nós, pero, bueno, fixo. Vamos a contar, isto é unha cuestión política e eu non me meto en política, para que teñades unha idea un pouco do entorno no que nos tivemos que mover. Pero, bueno, o home, dito isto, teño que dicir que cumpriu. Dixo, non, fago o informe, vou a Madrid a declarar, non quero cobrar nada polo informe, vou pagar o viaxe en este plano. E, efectivamente, con eso, planteamos a demanda. Plantas de demanda nos parecía fácil, pero sabíamos que tiña que haber algo. Efectivamente, había algo. En primeiro lugar, dos 80 xulgados de primeira instancia que hai en Madrid, toca o número 41. Teóricamente é aleatorio. E eu supoño que sería aleatorio. Pero, como sabedes, e se non consultade a Voz de Galicia, a xuíza que nos tocou, pois, subémolo despois, claro. Na boda dos seus pais, o padriño é o curmán de Franco, que non me acordo como se chama, Franco Salgado, o padriño da boda do seu pai, Franco Salgado, e o día da boda son recibidos no Pardo polo jefe do Estado. E máis cousas que non vou entrar. Pero, bueno, é un pouco para que vexades o entorno hostil no que nos encontramos, porque, efectivamente, metímonos nunha selva hostil. Presentada a demanda, pois os Franco fan unha primeira maniobra de transmisión dunha parte alícuota das estatuas a unha sociedade mercantil, cousa que tamén intentaron no Pazo de Meirás. Non sei para que, sería para complicarnos a vida ou para prolongar o pleito ou cousas destas. Bueno, en fin, temos a audiencia previa que se chama, depois temos o xuicio. Na audiencia previa propuxemos as probas, empezounos a negar probas. A xuiza nos negou, menos mal que a proba fundamental estaba, pero para que vexades, nos negou probas tales como aportamos, como os Franco decían que as estatuas nunca chegaran a estar no Pazo de Raxoi e tiñamos dificultades para probar eso porque non había testemunhas, pois eu encontrei unha cousa que se chama Galiciana, que é un arquivo oficial da Xunta de Galicia. Fun alá a la noche, ao Faro de Vigo, e encontrei, afortunadamente, as noticias, o día do Apóstol do ano 54, 55, sale o alcalde, que era o alcalde aquí, sale o alcalde, e entonces proclama as grandes éxitos do seu mandato, e é moi gracioso porque dice, compramos máquinas de escribir, compramos non sei que, non sei cuánto, e tamén compramos 3 estatuas. E as temos no Concello, e depois no Faro de Vigo algo parecido. E eu, para ratificar que estuveran no Concello e que se consumara o dereito de propiedade, pois, evidentemente, levei esas probas, negoumas, denegadas. O día do xuicio pasamos as negras. Estaba Gurriarán ali, que os que estamos aquí, quizás fora Gurriarán o único que estaba, e a atitude foi unha atitude moi hostil. A proba fundamental, que era a proba de facto fundamental, é a proba de identificación, que era de Izquierdo Perrín, prácticamente humillou, chegou a amenazalo de expulsalo da sala nun momento en que Perrín sonría por as barbaridades que dicía o abogado dos Franco, dicía barbaridades de dereito, de cousas de arte que non tiña nin idea, pero, bueno, dicía cousas así, e entón Perrín non aguantou a sonrisa, botouse a rir, sonriu, e a tipa lle dixo, la próxima sonrisa lo pongo fuera, cousas destas, non? Bueno, en definitiva, a sentencia, perdemos o pleito, en primeira instancia, a sentencia era tremenda, porque non é solamente que nos negara, que nos desestimara a demanda, senón que viña dicindo que éramos uns atrevidos, que non tiñamos, que éramos uns atrevidos, que non tiñamos uns temerarios, que estábamos denigrando a unha familia, máis ou menos a unha familia tal, patabán. Negaba que o Concello chegara a adquirir as estatuas, negaba que as estatuas estuveran no Concello, no Casa do Concello, negara que o Concello pagara o precio das estatuas, negou a identificación de que as estatuas eran as mesmas que tiña os Franco, etc. Para que teñades unha idea da cuestión, o argumento de Franco, o abogado dos Franco é un que é diputado por Vox pola provincia de Barcelona, creo que é o único diputado que teñen en Cataluña, non me acordo como se chama. O home,
E o home, entre outras cousas, que xa vos comentei, decía cousas que non tiñan xeito ni modo. Entón, en fin, non vos vou entrar en máis detalles, pero a verdade é que a sentencia de prestancia era para chorar. Era para chorar. Eu, despois de 40 anos de exercicio da profesión e de funcionario, levei a lección da miña vida. Perdín a fe, vale? Perdín a fe. Apelación. Todo isto, teño-vos que dicir, porque é interesante que se saiba, que con motivo de interposición do pleito empezan a aparecer cousas que non sabíamos. Prado Villar, que é o que máis sabe desto, pois tuve a desafortuna eu de conocelo cando xa perderamos en primeira instancia. Ezequiel, o que estaba contando antes, Ezequiel, o fundador do cineclub de aquí, que de pequeno estuera agarrado as estatuas no Pazo de Raxoi, despois de ver a sentencia, cando me chame me di Monteagudo que eu sei que cousas destas, non? Pero, isto xa acabouse. Planteamos a apelación, non vos entrar en detalle, eu creo que a apelación iba moi ben fundamentada, e tardaron un ano, máis ou menos, ao cabo dun ano nos encontramos con unha sentencia un pouco diferente, máis técnica. Que fai a sentencia? A sentencia de apelación o que fai é dicir que, además fala dunha forma moi curiosa, porque non dice está aprobado que as estatuas foron adquiridas polo Concello de Santiago, senón, fijadevos a mentalidade que teñen, que non é razonable pensar que o Concello de Santiago non adquirise as estatuas. Fijadevos o subconsciente como traballa. Pero, dice que sí, que as adquiriu, o sea, reconoce que o Concello chegou a adquirir as dúas estatuas, reconoce unha cousa moi importante, e é que as estatuas son imprescriptibles, o sea, o argumento que lle dábamos era evidente, era indiscutible. Entón, non ten máis remedio que recoñecer que as estatuas eran imprescriptibles, pero nos deixa co cu aire porque dice, non, siguen sin identificar. Non están identificadas. O argumento é terrible, tamén en primeira instancia. Claro, foron tan parciales e tan faltos de imparcialidade que meteron o pé na poza, porque claro, a razón fundamental é que no expediente do 47-48 se fala de que unha delas está fracturada e estas están enteras. Claro, entonces confundiron estar fracturado con non estar inteiro. E claro, en fin, en ese momento, a verdade que nos deixou nunha situación moi delicada. Aí xa teño a axuda de Cutrín, porque eu xa estaba, a verdade que estaba xa para colgarme dunha viga, pero Cutrín me dixo, non te colges dunha viga, que isto témolo que endereitar. Como o endereitamos? Tuvemos moita sorte. Como endereitamos? Endereitamos da seguinte maneira. Eso que vos conto había 4 ou 5 argumentos en contra da identificación. Que podía haber máis estatuas, que non se aportaran as fotos de todas as estatuas que existen, que a descripción do ano 47-48 podía valer para calquera das 9 estatuas que hai, e a famosa fractura. Entón, o recurso de casación é un recurso extraordinario, no que se discuten solamente cuestións xurídicas e non cuestións fácticas. Iso que quería decir que a Audiencia Provincial de Madrid nos deixou ben amolados, porque ao dicir que era un problema de identificación, o Tribunal Supremo teóricamente non nos tiña que admitir o recurso de casación de plano. O 90% do recurso de casación non entra na peneira. Hai unha peneira previa e se a cuestión é a cuestión fáctica, xa non entra no recurso de casación. Cando redactamos o recurso de casación, eu polo menos estaba tan pesimista que non me dei conta do que estaba facendo. Cando ao cabo de 3 anos admiten a trámite, dime Cotrín, joder, admiten a trámite o recurso. Dixo, sí. E volvimos a ler. Dixemos, joder, que vai bordado. E que iba bordado. Porque, claro, iba bordado porque dicíamos, buscamos un furado moi pequeniño. O furado pequeniño que buscamos é que, así como o Tribunal Supremo non entra nunca en cuestión de proba, da valoración de proba, hai unha cousa que se chama error patente na proba. O error patente posibilita entrar no recurso de casación porque o error patente considerase unha vulneración dun dereito constitucional, que é o dereito a tutela xudicial efectiva. É dicir, se un tribunal comete un error patente, evidente, visual, que non necesita interpretación na valoración dunha proba, automáticamente iso se constitúe unha vulneración do dereito constitucional á tutela xudicial efectiva do artigo 24 da Constitución e automáticamente entra en casación. Se non entra. Entón, como estes tíos, claro, estes tíos todo era todo de visual. Entón, fixemos un recurso de casación en que lle puxemos as fotos das 9 estatuas. Dixo, mira, das 9, non hai máis que 9.
Das 9, unha é un rei. Perdón, creo que 2 son reis con coroas. Con coroas. Unha é unha cabeza, non sei que. Outra está descabezada. Outros 2, que eran as 2 de Pontevedra, que o conde de Ximón de vender a Pontevedra, son de pé e estas son sedentes. O sea, eran as dúas estatuas do pórtico exterior que eran sedentes e que eran profetas, ou presuntamente profetas. Bueno, total, non había ningún dúbida. Entón, o que fixemos, dicía o Tribunal Supremo, mirade as fotos. Isto é un error patente manifesto, no Tribunal Constitucional de tal data, e, en fin, tal cual. Bueno, cando puxemos, a verdad, que non tiñamos tan escasa confianza neso, que foi cando se monta unha comisión paralela para buscar unha solución alternativa, sabe Belén, porque Belén andou neso, e Coutrín tamén comigo, mas Prado Villar, montase unha comisión paralela para estudiar unha vía alternativa, porque, claro, o 90% dos casos que van ao Supremo se perden. E, claro, por encima, cos precedentes que tiñamos de primeira e de segunda instancia, tiñamos medo que o Tribunal Supremo se inclinase para o mesmo lado. Bueno, cando admitiron a trámite no ano 2022, levamos unha alegría grande, porque non é solamente que o admitiran a trámite, sino que admitiron todos os motivos de casación. Expuxemos, quero recordar, estou falando de memoria, expuxemos 6 motivos de casación, ou 7, e admitiron os 7 a casación, o cual é bastante extraordinario. E entón, bueno, quedamos a espera. E, bueno, agora xa lle vou dar a palabra aos meus colegantes. Eu creo que a sentencia do Supremo foi unha sentencia xusta. Eu creo que é porque non lle quedou outro remedio. E, por outro lado, demostra unha cousa que a reflexión final que quero acabar, que España tuvo un problema militar e agora temos un problema judicial. Moi ben. Ben, pois despois desta primeira intervención é a quenda de Manuel Coutrín, que ten unha presentación tamén aí preparada cando queiras. Non sei se me escoita ben. Podedes dicir que sí ou que non. Sí? Escoitaseme ben? Tes que activar o micro, Manuel. Está activado. Xa está activado. Sí. A ver. A ver, espera, Hola. a ver se hai problema daqui. Volve falar, Manuel. A ver. No. Escoitaseme ben agora. Nada. A ver. Hola. El di que xa ten activado o micro. É problema Tá. voso, non? Noso, aquí. Agora xa está. Ahora. Hola. Agora sí. Vaya por Dios, xa vos lo sinto ben, ides meter que escoitar. Pero bueno, non podía ser perfecto. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Moitas gracias pola invitación e por poder pasar uns minutiños ou un tempo con xente de ben, que non é tan fácil nin tan doado como pode parecer. Non hai tantos polo mundo diante, crédeme ben. Sempre un placer saudar a Quim e a Guillermo. Alcaldesa, moitas gracias, porque somos todos parte dun mesmo equipo e iso é parte do que eu quería transmitir hoxe, aínda que xa Quim foi avanzando bastante. Sí que vou retomar a luva que deixou aí no aire, e como sei que está por aí tamén Sindo Guinarte, Marta Val, a tenente alcaldesa, creo que é representación de todos os lados, sí que creo que é importante recalcar que non sabedes ben o importante que é ter unha asesoría xurídica municipal. Nin é tan habitual polo mundo diante, nin é tan doado de internalizar como tivo que facer Quim neses primeiros momentos, nin é tan doado levar ao pleno un regulamento de funcionamento e muscular unha asesoría, nin é tan doado mantela viva a pesar das limitacións orzamentarias e de situacións complicadas da función pública, nin dun déficit de xestión ou captación de talento cada vez máis notable nas administracións, que é o que lle está tocando a Guillermo. E eu sí que creo que nesto da xustiza, eu non podo decir a mesma frase que dixo Monteagudo ao final, vamos a deixalo aí, non porque non a pense, senón porque non a podo decir, que non é o mismo, precisamente, pero tampouco digo que a pense, nin confirmo nin desmento, pero aí queda. Pero sí que creo que cando te enfrentas coa razón da túa parte e os tres xurídicos, e eu creo que moita da xente que está entre o público vai me entender ben, cando ti crees que tes a razón da túa parte, tes que xogar no terreno de xogo que che marca o sistema, para ben ou para mal, compartido ou non compartido, estando de acordo ou non. E tes que falar a súa linguaxe, e tes que pensar como pensan eles, e tes que ir arrimando
a asco a túa sardiña, é así, non o podes facer de outra maneira, e a veces isto costa moito de explicar. E un das partes fundamentais tamén deste tipo de xogo, por desgracia, é ter unha asesoría xurídica municipal, porque non é o mesmo que te represente un letrado privado, por moi defendible que seña e moi tal, non é a mesma estética, non só é selo, tamén parecelo, que seña un funcionario ou un equipo de funcionarios. E iso costa moito. Neste caso, sinceramente o digo, eu creo que tuvemos un comportamento xurídicos exemplares, porque no primeiro termo, cunha corporación, asinou Monteagudo, logo compartimos asinaturas que non tiñan por que haber sido, pero foi, e eu creo que iso é un dato moi revelador da imaxe que se quería transmitir tamén, e finalmente na execución entrou outro funcionario, que era Guillermo. Iso quere dicir que as institucións son moito máis importantes que as persoas. Co patrimonio pasa igual, o patrimonio público é moito máis importante que as persoas. A súa xestión, como todo o público, trascende as persoas individuais. Pero 3 equipos de goberno diferentes e 3 equipos xurídicos diferentes traballando, cando a razón está da túa parte, tamén é unha forma de transmitir. E como non me quero liar moito, porque xa me coñezo eu, fíxeme un pequeno guión, a ver se son capaz de poñelo por aquí. Vese ben, por aí. Podedesme interrumpir, que non pasa nada. No, de momento non partillaches pantalla. Ai, vamos, bueno, xa a Caldesa amenaza, eso vexo que sigue como sempre, está ben, non se perden as boas costumes. Agora sí, agora sí. Aí, vale. Aí sí. A ver, se quere ir isto. Aí. Quen fala moito fala moi ben, co cual tampouco podo eu facer moitos máis espavientos, simplemente facer un pouco máis esquemático, pero sempre nos olvidamos unha cousa, hai que dar o agradecemento fundamental á institución, polo que acababa de decir. A institución é o Concello fixo un movimento máis alá do goberno, a institución. Quixo recuperar algo que era seu, que era do povo, e puxo os recursos necesarios. Isto parece doado de dicir, pero non o é. Das verbas de Quín, o que se podía ver é a precariedade coa que hai que traballar moitas veces. A testemunha pagouse a viaxe, deixouno tamén no aire. Bueno, estamos nun concello que non era moi rico. Non sei como é agora, Guillermo, pero a miña etapa tampouco que ellos sobraran as cousas. Eu acordo de vir a moitas reunións e pagarme a mitad dos desplazamentos. O sea que... Pero como institución hai que agradecelo, porque abrir debates así non é doado. Posiciónate. A veces pa ben ou a veces pa mal. E cando se abren debates así, como institución, podese gañar e entón todo é maravilloso, pero tamén se pode perder, e iso é menos maravilloso. E hai que rendir contas, e hai que explicar, e hai que salir os medios de comunicación, e hai que aguantar a presión, e hai que aguantar el ya te lo dije. E iso pois facilita que os funcionarios que estamos traballando neso poidamos vivir unha experiencia coa que estás comprometido, coa que tes unha vinculación ideolóxica ou identitaria, pero que tamén é xusto recoñecelo, é unha experiencia profesional única na vida. Creo que os que estamos nesta mesa tivemos todos nas nosas carreiras profesionais asuntos moi interesantes, pero sin dúbida este é un dos máis, cando non o máis, o cual é importante recoñecelo. Da comisión de expertos que eu tiña aquí para falar algo, fíjate, e vou empezar a dar un salto polo final. Eu non estou moi de acordo con que fora un movimento solo porque estiveramos desconfiados da resolución do recurso extraordinario, logo falarei deso. Tamén é claro que non deixamos de ser galegos, que polo tanto, oye, que en Jarda sempre ten. Ter distintas opcións, visto, non estaba mal. Pero a comisión de expertos do consorcio, segundo eu lembro que eles días tamén, era moito para dar unha canle de participación a todas as diferentes partes que estábamos implicados nunha loita común que era moito máis que as estatuas. Tamén estaba Meirás, tamén estaba a Abogacía do Estado, tamén estaba a Xunta de Galicia coa súa declaración de bens de VIX, etc. Entón, era unha especie de repositorio eco-reverberante común onde poder poñer ideas en común, a participación da catedral, para por se acaso, ou para ver outras vías paralelas. De feito, na primeira reunión discutíamos se na execución da sentencia do Pazo de Meirás podíase poñer as estatuas en cuestión como bens mobles, acordaste, Quín? E incluso para nós foi complicado aquela primeira reunión, ou eu lembro así, porque fomos obxeto, non digo de burla, que non o foi, pero sí de certo descreimento por o resto das partes xurídicas da eventual prosperabilidade do noso recurso. Nós tivemos que explicar ali, tanto Xequín máis eu, diante de todo o mundo, os nosos recursos, as nosas ideas, e, home, había momentos no que costaba defender a posición. Eu lembro un pouco eso. Pero mira, non está de máis. Sí que apuntou a alcaldesa, e é parte tamén esencial dese valor institucional, a demanda e o recurso de apelación presentouse polo Concello baixo un mandato dun goberno de Compostela Aberta,
O recurso extraordinario por infracción procesual e casación, que son dous, presentouse pola institución baixo un mandato do PSDG, e a sentencia do Tribunal Supremo de execución coas negociacións posteriores baixo un mandato dun goberno do BNG. Isto é moito máis que unha cuestión dun mero partido político, por moi importante que seña o que pudera ser. É unha cuestión institucional e de Concello, e iso é o que creo que lle dá maior valor. Xa apuntou tamén Kim, pero para que todo o mundo, o que non entra pola visión hoxe en día, que sodes todos moi novos, non vos queda logo na memoria, a primeira instancia desestimou a demanda, efectivamente, a apelación da Audiencia Provincial tamén de Madrid confirmou esa desestimación, logo entraremos un pouco máis ao fondo, e o Tribunal Supremo tamén en Madrid estimou. Moi ben, ata aquí todo o mundo ten claro. Pero o sistema é o sistema, e o sistema, estás falando que dende que a demanda se interpuxo ata que a sentencia saliu, transcorreron na máis e nada menos que 8 anos. 8 anos por unha cuestión, permitideme a expresión, que tampouco é non estamos inventando a roda, que é unha reivindicatoria, como tantas outras, duns bens moi concretos. Se o sistema tarda 8 anos, é que como sistema temos un problema. Eu non me considero nada antisistema. Non polo parafernalia que me envolve agora mesmo, que non me queda máis remedio que estar aquí falando por outras cuestións, non por gusto, pero é que eu creo que o sistema é o único que ou que pode xerar a defensa dos dereitos e das garantías e das diferencias de todas as persoas que conformamos un Estado. Non hai outra maneira, porque senón acabaríamos en algo peor. Vacunin por medio. Pero 8 anos é unha demostración de que o sistema non está moi ben para esta cuestión. Porque a institución tuvo que soportar 8 anos un debate aberto e un financiamento do mesmo. Pero se entramos un pouco máis ao detalle, e das palabras de Kim, eu creo que non o vende todo ben que o pode vender Kim, perdóname que o diga así, pero eu creo que porque o sufriches moito. E eu creo que todas as etapas do íter procesual ten a súa importancia. E logo explicarei un pouco máis por qué. A resolución favorable última, a última derradeira, a do Tribunal Supremo, non pode ser nunca escrita, tal e como está escrita, se non parte da base das dúas sentencias previas. De feito, a sentencia do Tribunal Supremo é sumamente sinxela, do meu punto de vista. E o que se dedica é a comentar unha serie de cuestións das dúas sentencias anteriores. Esa é a importancia e a beleza do sistema, aínda perdendo. Sempre se nos di, aos que somos de determinado espectro, vamos a decir vital, que un vai de vitoria en vitoria ata a derrota final. E eu creo que este tipo de aplicación práctica que se fixo aquí é que máis ben se vai de derrota en derrota ata a victoria final. E iso é importante tamén puntualizalo, porque non hai que desistir do empeño. Son feitos moi rechamantes sobre as valoracións e as consecuencias das valoracións. E eu sempre digo, e o digo aos que me coñecedes e tivemos a sorte de traballar xuntos, é unha frase que dende os 29 anos digo moito e hoxe todavía descúbrome que repito todavía moitísimo máis. Hai que deixar falar a xente, porque canto máis se escriba e máis fale, máis se ata. E eu penso perfectamente que a sentencia de primeira instancia eu non a vou valorar como fixo Kim, porque creo que, corresponde a él, 2, sufriuna principalmente él, e 3, el pode falar con maior liberdade que a min sobre eso. Pero eu sí que vou a puntualizar unha cousa. Querendo facer eso a xulgadora de instancia, ao escribir máis, 5 verbas son máis que 3. Nesas dúas de diferencia é onde atou a situación. Porque ubicou unha serie de cuestións xurídicas, como el ben apuntou. Esas cuestións xurídicas foi as que logo se discutiron xa simplemente en apelación. E xa tumbou varias. Tamén desestimou, tamén de malos modos, tamén cunha serie de argumentos. Pero seguiron escribindo. E o que fixemos no recurso extraordinario foi prácticamente un comentario. Que importante é saber ler e ter lectura comprensiva. E integrar e relacionar. E buscar os ocos no seu razonamento. Por que quero decir isto? Pois porque, efectivamente, como ben dixo Kim, os requisitos de acción reivindicatoria son moi sinxelos. Son simplemente 3. A identificación do ben, a proba de titularidade por parte do reclamante, a posesión inxusta por parte da demandada. Ata aí é relativamente doado. A sentencia de instancia podía haberse quedado perfectamente en negar os 3 puntos. Pero non o fixo. Negou os 3 puntos de maneira, vamos a decir, categórica. Esforzouse ben en escribir por que non se cumplían ningún dos 3. Digo verdade ou non, Kim? Esforzouse con gañas, fixo a gusto. E ao explicalo con gañas, escribiu. E o escribir motivou. E o motivar é onde está o erro, porque podes discutir sobre esa motivación. Tesis, antítesis, síntesis. Ao final todo é o razonamento marxista. O dereito trátase deso. Pero fixo tanto na identificación do ben, como na proba de titularidade, como na posesión inxusta. E é verdad que xurídicamente a apelación desmontou totalmente eses 2 segundos puntos. As cuestións xurídicas de fondo
que era a titularidade por parte municipal e a posesión inxusta ou a non prescripción por parte dos demandados, quedaron totalmente gañados na fase de apelación, aínda perdendo o pleito. E eu acórdome cando foi eses breves días que tivemos moi intensos para presentar o recurso extraordinario, sí que é verdade unha cousa que dixo Monteagudo, que era nos primeiros, non sei, 10 cafés, eu creo que fixen máis de psicólogo que de xurídico, co pobre Monteagudo, porque estaba totalmente desesperado, era un home o que lle había pasado por riba o sistema, creo eu. É verdade que eu disfrutei moito deses cafés, pero eu sí que vin con claridade que había un oco argumental. É certo que estaba descreído porque, en fin, o sistema tamén pasou por riba varias veces, todos o sabedes, pero argumentalmente, tesis, antítesis, síntesis, había un oco moi claro porque a sentencia de apelación, aínda perdendo, era moi boa, porque os argumentos xurídicos que había empregado Monteagudo en apelación habían sido comprados totalmente e estaban moi ben escritos, moi ben explicados. Simplemente, había desbotado a reclamación porque efectivamente decía que as estatuas non eran as mesmas, cun argumento, vamos a decir, peregrino por non usar palabras máis gruesas na miña exposición. O límite que tiñamos era o único, era que non podíamos revisar situacións probatorias na fase do Tribunal Supremo, xo explicou Monteagudo antes. E aí fixemos un certo fraude procesual, quizáis, vamos a empregar un término un pouco máis así. E efectivamente parece unha chorrada, pero que se nos ocorrera pegar as fotografías aí en miniatura comprimidas, porque parece sinxelo pero non o é, porque o recurso extraordinario ten un número máximo de folios cunha separación interlineado e unha maquetación moi estricta que te obrigan a expoñer, e se tens que expoñer as túas ideas casi non te queda espacio para meter 9 fotografías aí comprimidas de tal forma que o xuízo puidera ver tamén ao mesmo tempo. Pero fixémolo aí bordeando un pouco o non poder presentar proba, pero presentando unha proba indirecta. E ao mesmo tempo que fixemos esa pequena trampilla, é certo que e foi un razonamento que eu acórdome moito de explicarlle a Monteagudo, e dicía, mira, non vamos a presentar unha casación, vamos a presentar unha casación, porque non nos queda outra, pero antes vamos a presentar un recurso extraordinario por infracción procesual. E vamos usar judo e menos karate, que é o que vos poño aí. Nas artes marciais o karate é ofensivo e parte de darllo de enfrente, e o judo o que se basea en empregar a forza do contrincante e usalo ao teu favor, que era basicamente o que estábamos intentando facernos no noso recurso. Era coller cos nosos 6 argumentos do recurso extraordinario, dicir, xa dixo a Audiencia Provincial neste parágrafo isto, está fora de toda dúbida, xa dixo isto. O único que hai, ese pequeniño detalle de nada, é que di que esta fenda non é estar fracturado, cando vese perfectamente que son as mismas e fica demostrado aquí e aquí. Claramente é un error. Claramente, isto é totalmente ben intencionado, porque xurídicamente se nos dá razón en todo, simplemente é un error de apreciación. Efectivamente, tiramos o tiro do error manifesto, que é unha doutrina moi limitada do Tribunal Supremo, que eu había aplicado moito no consultivo, porque do pouco que se fai no consultivo, e isto negarei habelo dito, é analizar precisamente esa doutrina do error manifesto, palpable ou ostentorio, que ao final é o mesmo. Entón era a única vantaxe que tivemos. Iso creo que sí que concordo con Quín, que estaba moi ben tirado o escrito, e sobre todo moi ben afinado. Non lle era difícil estimar si querían estimar. Desestimar era fácil, xa o sabíamos. Pero centrámonos simplemente neso. Eu creo que Quín xa adiantou os nomes que sempre hai que ter en memoria e en rédito principal, que son toda a xente que participou. A alcaldesa mencionou a Arquiveira, que por suposto, sin eso sería imposible, pero os historiadores que participaron, mesmo Prado, que non chegou a intervir no proceso judicial, cando menos ata esta fase. Eu lembro os cafés no hostal, os 3, e a min daban un sustento moral e histórico que sería imposible a hora de escribir de realizar un escrito xurídico. Eu penso que sin eses cafés sería imposible facer o escrito que fixemos. Fijadeos ben o que vos digo. O sea que non é un traballo meramente xurídico, ni moito menos. Pero bueno, a cuestión é que ao fin e após o Tribunal Supremo estimou o recurso por esa cuestión de erro palmario, porque lle era fácil, porque lle puxemos fácil estimalo sin desacreditar todo o sistema. Can non come can. Tes que darlle unha salida argumental para decir que a sentencia da Audiencia Provincial xa fixo casi todo o traballo, e aínda así enmendarlle a plano por unha cuestión relativamente menor como foi un error palmario. Hoxe que traballo moito máis con sistemas de inteligencia artificial moi avanzados, moito máis do que a xente pode pensar e que mete bastante medo co que nos ven,
sí que tiven a tentación de facerlle unha pregunta á inteligencia artificial generativa. Ocurreuseme preguntarlle cantos, porcentualmente falando, recursos extraordinarios por infracción procesual no ámbito do dereito civil en España por erro manifesto se estiman ou se estimaron ata a desaparición deste recurso. E contestoume esta inteligencia artificial generativa a friolera de entre 1 e 2%. Quere dicir que hoxe o Concello é propietario de dúas estatuas increíbles porque somos o 1% estadístico dun sistema. E iso é moito dicir. Non só da valía dos equipos xurídicos que traballaron neso, ni dos historiadores que participaron desinteresadamente, ni dos equipos de funcionarios que traballaron, ni do conxunto social que empurrou que isto se fixera, porque senón sería imposible. Pero somos unha anomalía, somos unha excepción, o cal pon máis en valor a actuación. Xa non pola actuación en sí, sino tamén pola vía pola que gañamos. Tamén penso que non podería haber outra vía. A sentencia di que o erro é directamente verificable. É unha palabra como é unha expresión moi soft para nós, pero moi dura no ámbito judicial, e que é contraria aos principios de la lógica e de la experiencia. Todos nós vemos cousas contrarias á lógica e experiencia todos os días. Que o digo o Tribunal Supremo non é tan fácil. Como digo eu, o efecto xurídico non é tanto a falta de identificación que o é xurídicamente. É que conseguimos que o Tribunal Supremo estivera cómodo dicindo. E, polo tanto, non nos queda outra máis que ser optimistas. E no meu mundo agora mesmo, permitideme aí unha mera licencia, temos 6 dominios de conflicto. El naval, o terrestre, o aire, que son os clásicos, pero hai 2 dominios principais e primixenios ahora mesmo. 3 dominios máis, perdón. O espacial, que nos queda un pouco lonxe, o ciber, que é o que sufrimos todos os días, pero hai un 6º dominio que é no que tamén nos estamos movendo neste caso, que é o cognitivo. O cognitivo significa que hai 175.000 ataques á conceptualización da democracia en España por distintos movementos ou potencias estranxeiras. Unha democracia é algo moi feble, e a democracia empeza a perder unha batalla se para combatir os atacantes externos deixa de ser unha democracia pura. Un sistema democrático deixa de ser un sistema democrático se os que temos que defender o mesmo non creemos que o sistema pode ser corrector. Por iso eu, inda que pense ou caiga no desánimo ou sufra moitas veces cousas como as que sufriu Kim, négome a decir en voz alta eso, porque se o sistema non é corrector e o sistema democrático non funciona, entón xa non temos nada que facer. E a miña labor como funcionario é intentar, ata a última pinga de suor que me quede, facer que o sistema funcione como sistema. E este caso non só son as estatuas de Santiago. É unha demostración de que un movimento social e cultural pode facer que o Tribunal Supremo lle emenda plana a un sistema inteiro. Incluso unha familia poderosa e histórica. Polo tanto, o xurídico casi é un exemplo máis de que o sistema democrático pode funcionar para min, coa relevancia institucional que temos aí. E simplemente agora deixarlle o paso á execución. E, Guillermo, non te envexo nada ahora mismo o traballo porque sei que estás vaciando o cargador aí todos os días, pero sabes que tanto vou falar por Kim, pero a min Kim axudoume moito nos primeiros momentos da asesoría e sempre estivo aí para as dúbidas ou os conflitos que viñan de atrás, porque as cuestións xurídicas eu xestionei asuntos que iniciou el e estou seguro que ti xestionarás asuntos e cousas que deixei eu pendientes, así que creo que falo por min, pero tamén falo por Kim. Como todos somos funcionarios, estamos todos ao teu disparo ahora mesmo. Grazas, Manuel. Bueno, mentres agardamos que poidades tomar máis cafés os tres, a ver se saen moitas máis cousas deses cafés, imos de dar aquí a palabra finalmente a Guillermo Tato, cando queiras. Moitas grazas. Non sei se ve a presentación. Sí. Ben, eu creo que nesta sala temos os componentes necesarios para montar unha boa historia desde o punto de vista xudicial, non? Por unha parte, teríamos a presentación, unha demanda histórica, teríamos ou non a desestimación na primeira sentencia, o recurso de apelación, e finalmente unha sentencia cunha vitoria case pírrica, recoñece o carácter inembargable dos bens,
pero afirma que non hai unha identidade entre os bens reclamados e os bens que estaban en posesión da familia Franco. E finalmente teríamos o desenlace con esa sentencia que chegou en xuño do año pasado por parte do Tribunal Supremo. Se collemos todos estes elementos, eu coido que, se remexemos, podemos facer unha boa película. Penso na miña imaginación, tomando certas licencias artísticas, que esa película remataría coas seguintes escenas. Por unha parte, teríamos unha man que recolle unha notificación xudicial, teríamos un marco fixo dun pasillo, uns pasos correndo, unha porta que se abre, e finalmente teríamos unha explosión de xúbilo. De repente, un fundido a negro, e finalmente teríamos unha imaxe das estatuas entrando no Museo do Pobo Galego, como pode ser este un exemplo. Pero realmente a miña intervención no proceso non sae na película, igual que moita outra xente que participou nel. Por exemplo, a razón pola que estuve aquí é simplemente casualidade, é dicir, o día que chegou esa notificación xudicial, eu era de facto, que non de jure, o director da asesoría xurídica. As miñas mans non tocaron esa notificación, se somos un pouco coherentes coa realidade dos feitos. Tampouco fun correndo polos pasillos. De feito, eu estaba nunha reunión e de repente chegou todo e explotou. Tampouco sairía nesa foto final que temos na pantalla, porque realmente nin sequera sería un figurante ou un extra da película. O único que foi certo foi a explosión de xúbilo, realmente. E claro, ese día recibimos a notificación xudicial, e esa notificación a min proporcionarme dúas cousas. Por unha banda, pude ser testemunha desa explosión de alegría coas súas diversas manifestacións por todo o Concello, gritos, saltos, etcétera, etcétera. É algo que vou recordar, creo que durante moito tempo, tanto de empregados públicos que participaron no asunto como responsables políticos. E a segunda vantaxe desa notificación xudicial é que me obrigou a participar no que será o proceso de traslación das estatuas desde o Pazo de Meirás a Santiago de Compostela. Esa traslación, se o comparamos coas tarefas que tiveron que afrontar os meus predecesores, foron relativamente moito máis sinxelas, porque eu non necesitaba nesa fase de execución nin a iniciativa, nin a determinación que topo Quim para facer a demanda, para manter vivo o pleito, e tampouco necesitaba perseverancia ou a finura xurídica de Cutrín para poder montar un recurso e darlle a volta ao asunto no Tribunal Supremo. Certamente, un dos problemas que temos moitas veces os abogados é cando queremos explicarlle aos clientes que se exista a posibilidade de un recurso de apelación ou un recurso de casación, pois non significa volver a repetir o partido. Realmente, se empregáramos un símil futbolístico, aquí non hai partido de ida e partido de volta. Cada instancia vai analizar unhas cousas concretas e determinadas. Seguindo con ese exemplo do balonpé, que a mí non me gusta, pero vou non empregar, cada instancia sería un partido completamente distinto, pero onde o campo é completamente, vai minguando, é máis pequeno. E no caso do Tribunal Supremo, ese espacio de xogo é mínimo. Por tanto, que se gañara un recurso extraordinario, un recurso de casación por infracción procesal, e polo motivo que se gañou é algo completamente excepcional e meritorio, do cal deben responder as persoas que están aquí presentes. Pero, volvendo un pouco á parte que me corresponde da película, non? Ou esa parte que non sae, tamén temos que ser conscientes que cando esa explosión de alegría vai minguando e desaparecendo é o momento no que nas cámaras se apagan. E xustamente cando non hai dopamina nin serotonina, a xente comeza a facer as preguntas que son moito máis prácticas. Por exemplo, agora que facemos? Cando podemos traer as estatuas? Como as traemos? Onde as poñemos? Quizáis a máis importante, quen as ten que traer? Entón, esa era doada para min, porque como titular da asesoría xurídica, tes era bastante doada. Se teño unha sentencia que condena a familia Franco á restitución das estatuas, eles, por tanto, son os encargados de collelas no sitio no que estaban naquel momento, Pazo de Meirás, e traela de volta ao Concello de Santiago de Compostela. En ese escenario, frente a esa tese, as opcións que barallábamos eran tres. A primeira era esperar un cumprimento voluntario da sentencia, un escenario altamente improbable,
pero non porque houvese unha vontade manifesta de incumprir o contido da sentenza, senón pola propia complexidade do asunto. Temos que pensar que o Pazo de Meirás era propiedade da Administración Xeral do Estado. Tiñamos que obter o seu permiso. As estatuas, grazas á intervención da Consellería da Cultura e da Xunta de Galicia, tiñan a consideración de bens de interese cultural, ou BIC. Por tanto, calquera actuación sobre elas requería o seu coñecemento e a súa tutela. E, finalmente, o transporte, unha vez superadas as trabas administrativas, estaba a cuestión de como desplazamos as estatuas. E non valía coller a furgoneta do Concello, ainda que había persoas que foron correndo polas chaves ese día que chegou a notificación xudicial. E tampouco podíamos contratar unha empresa de mudanzas, tiñamos que buscar unha empresa máis especializada. Por tanto, ese cumprimento voluntario e espontáneo era, cando menos, difícil de ver. A segunda opción era, pois vamos promover unha execución xudicial. Claro, isto tamén ten certa complexidade. Teríamos que acudir aos tribunais que están en Madrid, teríamos que esperar primeiro a que se declarase xudicialmente a firmeza da sentenza, presentar un escrito, trámite de delegacións, eventuais recursos, etc., etc., etc. Por tanto, a recuperación das estatuas aplazaríase no tempo durante demasiado tempo, valga a redundancia. E, finalmente, a terceira opción que defendimos desde a asesoría xurídica, que era negociemos. Pero negociamos baixo unha premisa bastante sinxela. Non te preocupes, nos intermediamos coas administracións implicadas, non te preocupes, nos facemos o traslado e asumimos os custes, pero a única condición deste trato é que ti pagues a factura. No momento en que empezaron as negociacións foron bastante fluidas e sinxelas. Desde ese punto de vista, o meu traballo foi moito máis doado. Non tardamos moito tempo en chegar a un acordo cos representantes da familia Franco. No momento en que ese acordo foi finalmente asinado por todas as partes, pois a asesoría xurídica desapareceu da ecuación e, volvendo un pouco á película, a nosa intervención desapareceu con bonito degradado ao negro. Que saco eu a título persoal de todas estas experiencias desta historia, tanto a parte que sería a película como a que non está nos fotogramas e que sería, por exemplo, o making of ou calquera outra modalidade? Pois voume repetir co que dixo King e tamén co que dixo Manuel. Por unha parte, chego ao convencemento de que as institucións son necesarias e que normalmente funcionan. Iso non quere decir que sexan infalibles, porque ao final, detrás de todo o aparataxe administrativo, Concello incluído, hai persoas, existe un amplio marxe de erro en moitas das nosas actuacións. Pero, en todo caso, insisto, considero que as institucións son necesarias e, como cidadanía, temos o deber de respetalas e coidalas. E, ademais, no noso caso, esas institucións funcionaron, tanto que sería a Administración de Xustiza, como, por exemplo, esa colaboración interadministrativa para poder chegar a este resultado final. Non nos olvidemos das actuacións do Estado, a intervención da Xunta declarando as estatuas como BIC, etc., etc. E logo, a segunda consecuencia que tamén, ou segunda ensinanza que saco, é que é necesaria unha asesoría xurídica forte e independente. Estou completamente convencido de que, se non existise esa asesoría, a día de hoxe o resultado sería completamente distinto. Temos que ser conscientes que, cando hai asuntos de tanto calado, o habitual é que, a pesar de que o escrito asine unha persoa, os asuntos tratanse en grupo, en conxunto, analizamos, debatimos, valoramos estrategias xurídicas e moitas veces a persona que figura como asinante non sempre é a que ten a autoría material da estrategia que se impulsa. Realmente, unha asesoría profesional que froito moito da actuación de King e de Manuel son os elementos que determinaron a posibilidade de obter unha victoria neste eido. En definitiva, vou repetirme novamente, coido que sen o impulso da sociedade civil, dos responsables políticos, das diferentes administracións, de distintos tipos de empregados públicos, historiadores, arquiveiras, etc., etc., en última instancia, xa no proceso xurisdiccional, a existencia dun letrado público profesional son os seus elementos que permitiron a recuperación do noso patrimonio municipal. E pola miña banda, non teño máis que engadir. Grazas. Ben, pois moitas grazas.
A verdade é que non sabía que ia haber unha parte común, non, nas tres intervencións, non que unha parte delas comuns fose a de reivindicación laboral e as demandas laborais das que tomamos nota. A verdade, isto foi común. Foi casualidade, se non vos puxestes de acordo previamente, non fostes a tomar o café. En todo caso, falando desa parte que nos sae na película, ao mellor para iso temos que facer unha segunda xornada, porque eu creo que faltaría tamén comentar un pouco, algo si se falou, unha cuestión é que houvese unha contorna hostil nos xulgados, unha contorna hostil en quen era a Suiza, en algunhas persoas, e outra cuestión son pois todas as presións que puido haber arredor, ou mesmo as persoas que de boa fe, pero que pensaban que iso non ia suceder, non ia ir a bo porto, e por tanto era mellor deixalo, era mellor non facelo. Eu creo que é algo, ademais, que teñen en común a recuperación das estatuas do Mestre Mateo con Meirás, e tamén creo que é bo poñer os dous procedementos de maneira paralela, porque deámonos conta que en 2017, xusto cando o Concello de Santiago decide poñer esta demanda, era cando desde a Deputación da Coruña estábamos impulsando a Xunta pro devolución do Pazo, coincidiu no mesmo momento. Tamén nesa etapa foi cando aquí se inaugurou no Museo da Catedral a exposición onde se trouxeron as estatuas e onde algunhas persoas tamén elevamos ali a voz para dicir debían de quedar aquí e mesmo houbo concentracións e movilizacións por parte de organizacións políticas para defender que debían de quedar aquí. Entón, hai todo un entramado de cuestións que van en común e aí sí que o comentaba moi ben Cutrín, en que creo que non é única exclusivamente as estatuas, senón que foi un momento particular. Así que a min unha das primeiras preguntas, pero que imos esperar a que fagades as preguntas que teñades e que logo que as digan todas, pero unha das primeiras é si credes non que houve unhas circunstancias especiais que fixesen que eses anos 17, 18, 2017, 2018 fosen un momento de efervescencia en memoria histórica e que tiveron moito que ver determinadas institucións, determinadas movilizacións populares, determinadas investigacións e persoas, sobre todo, que quixeron dar o paso a estar aí, porque non é fácil que todo o mundo acepte, non vou a interpor esta demanda. A xente que lle podes decir que che faga un informe histórico, un informe xurídico de determinadas cuestións e que din, eu niso non me quero meter, eu niso con moito cuidado. Creo que esa intrahistoria tamén era bo que abrísemos algún día, seguramente, algunhas sabemos, non? Pero, en todo caso, é a quenda para as preguntas que queirades facer agora, comentarios, comeza aí Encarna. Levantades se tedes máis persoas, porque así facemos unha única quenda e vos tomades nota para responder. Unha pregunta que, a mí me está quedando claro todo o proceso, é unha recomendación que se deriva da intervención de agora. Coido que é necesario facer unha publicación, e para eso Santiago ten a sorte de ter o Consorcio de Santiago, sobre toda a línea do tempo desta actuación. Non só por memoria, tamén por efectivamente poñer en valor todo o público, e terceiro, porque como historiadora considero que quede escrito todo isto que pasou vai a ser unha lección que desde a capital de Galiza podemos facer para moitos lugares. E xa que temos o instrumento que é o Consorcio e os actores que están aquí, pois facelo e nada máis. Moitas gracias. Non sei se vai cumprir as túas expectativas, pero xa che digo que o Consorcio de Santiago está traballando nunha publicación a este respecto. Pero... máis preguntas? Comentarios, cuestións? Se non fago eu esa, o tema de se nos queredes contar algo deso de que non sae das presións que había de se houve moita xente que vos comentase que era mellor non meterse aí, se había medos entre o persoal funcionario, entre o persoal do ámbito político tamén, se durante este tempo sentistes moitas veces unha certa soidade Vamos a ver. ou non. Sí, vou a dicir o que podo contar. Que creo o que podo contar. Respecto a testemunhas, por exemplo, unha das preocupacións que tiñamos era encontrar, como unha das cuestións era que as estatuas estuveran no edificio, pois interesábanos encontrar testemunhas para que declararan eso, non? Eso foi prácticamente imposible. Había xente que nos dicía que sí, algúns en concreto, que eu falei con algúns, pero que non estaban dispostos a asumir. Era xente maior, estou falando de xente bastante avanzada de idade e que aínda estaban no mundo anterior, sabes? Non estaban dispostos a ir a declarar.
Respecto das institucións, teño que dicir algo porque teño a libertade de dicilo. Cando puxemos a demanda, cando estábamos preparando a demanda, se produciu unha transmisión de dereitos a unha sociedade mercantil por parte do Franco. Esa transmisión de dereitos se comunicou a Xunta de Galicia porque tiña dereito de tanteo. Ao estar iniciado, creo que estaba iniciado, non me acordo se estaba iniciado o ben de interés cultural ou non. Tiña dereito de tanteo. Bueno, entón, a única noticia que tiñamos era polo periódico, non sabíamos os detalles concretos e tal. Pedimos información á Xunta e negóunola. Así, de plano. Neses momentos, a verdade que iso é un pouco duro, outra cousa interesante, que non teño por que pensar aí mal, é que cando poñemos a demanda non se iniciara o trámite de declaración de bens de interés cultural. O sea, poñemos a demanda e nós non tiñamos o respaldo ni siquiera do inicio. Puxemos a demanda en decembro, creo recordar, e sale publicado o anuncio en febreiro do ano seguinte. Estou falando do ano 2017 e ano 2018. De maneira que iso axudounos bastante. O sea, despois no desenvolvemento do pleito axudounos bastante porque nos axudou. Porque no DOGA salían a foto que teño acorde, salían as 9 estatuas e salía a historia breve de cada unha. En estas dúas en concreto se decía que foran compradas polo Concello de Santiago de Compostela no 48, etc., que estaban en posesión dunha colección particular, decía, etc., non? O curioso, é un detalle curioso, unha anécdota curiosa é que poñemos a demanda, non existe eso, polo tanto non podemos aportar, e cando contestan os Franco, aportan eso. Fijadevos que cousa tan curiosa. O sea, é curiosísimo eso. Axudounos moito eso porque despois, cando foi dado o recurso de casación e dos recursos que puxemos, dixemos, oye, como unha parte que aporta un documento dunha administración pública na que se di textualmente que estas estatuas que son da colección particular deles antes eran do Concello de Santiago, pois nega a identificación. De feito, é un dos argumentos que o Supremo admite pola error patente, claro. Pero é curioso. Non sei, o sea, falando un pouco do que ti mencionabas de coincidencia temporal, pois a coincidencia temporal é que en febreiro de 2018 a Xunta inicia o expediente de Vic. Vale. En fin, non quero interpretar máis, pero bueno, foi unha cousa curiosa, non? Sí, Ricardo. Espera que che pasan o micro. Por ser citado por King, é dicir, dúas matizacións. Eu é a primeira vez que a min un día chegaches ti e o alcalde día a 10 de marzo a requerirme para facer o traballo de localización da documentación da compra das estatuas. E, bueno, eu como funcionario tamén, pero de outra orde, tamén acudín a colaborar coa empresa que era moi importante, moi rechamante e moi necesaria, non? E non sabía nada do informe do 88 que acabas de decir. Non sabía nada. E, bueno, eu os 20 días de estar no arquivo histórico do universitario, pois localicei prácticamente desde a acta notarial de compra de toda a sucesión de notas das actas municipais e unha serie de documentación ali entreguei e tal. Bueno, pasou, efectivamente, estive en Madrid, viñen como todos, corrado entre as pernas e vendo ao deputado de Vox que por primeira vez xa sabíamos que era de Vox, aquel home dos ollos claros de Cataluña, abogado que defendía os Franco, que estaba nun tándem con algún bufete de un ministro de Franco. Utrera Molina. Sí, Utrera Molina, etcétera, non? E logo, a segunda cousa que quero achegar é que unha vez que pasou o día e a romería e a volta de Madrid, no contacto que tiña con Ezequiel Méndez,
lle dixe, pero ti non ti viches as estatuas ali no Concello? Cando lle levaba o bocadillo meu pai, que era funcionario municipal, eu vivía enfrente onde está o bar Raxoi, eu levaba lle a ti e unha estatua estaba aquí e a outra estaba ali. Fai un artigo e manda ao País, que ti tes moi boa, con prisa tes moi boa tal e cual. E non lle publicaron. Quíxeno que o publicaran nas memorias de Ezequiel como un apéndice interesante e tal, e ao final pois non se imprimiu ese artigo que ten unha importancia grandísima da infancia e do barrio de Santiago onde xogaba el no seu momento e onde iba a levar e viu as estatuas. O único que coñecimos que vira realmente as estatuas, Ezequiel Méndez. Nada máis. Grazas. Manuel, non sei se queres comentar algo. Entendo que non. A mí se me deixa, sabes que sempre comento, alcaldesa. Pois dalle. Non, pero... Mira, eu creo que non falaría tanto de presións concretas deste caso. Digo, polo que me toca a min, ou supoño que polo que pode tocar un pouco os meus compañeiros. O que percibes moitas veces é unha presión máis complicada e probablemente global. Quer dizer, un sabe, cando decide traballar no Concello de Santiago nestes postos, entendedeme ben, sabe que decide deixar outros. E iso, nunha carreira profesional funcionarial en Galicia, pois, supongo que supón. E creo que me está desentendendo e creo que Guillermo a súa cara tamén. Quero dicir, eso é así. E eso é unha aposta profesional moi importante, é un doble ou nada, e cando te chega un asunto deste tipo, o que un pensa, polo menos o que pensei eu, é o prurito profesional. E estou seguro que Quín tamén, porque é un funcionario cunha carreira ás espaldas, e o que non queres é... mellor non dar que falar, e se damos que falar, que seña por algo bon. É un asunto suficientemente complexo, pioneiro, e eso de os experimentos con gaseosa nunha carreira profesional moi técnica, pois aplícase máis. Así que o que notas será unha presión ambiental. E non o digo por mal, porque había moitos compañeros ben intencionados naquela primeira xuntanza no consorcio, acórdome perfectamente, pero acórdome dos apuros que pasamos Quín e Meixeu para tentar explicar o noso recurso e convencer o auditorio que había ali de que aquelo, que creíamos naquelo. O sea, non digo que se riran de nós, porque non, pero, bueno, había certo ambiente de descrédito. Nós tiñamos pouco crédito xa, creo. Non, Quín. Entón, eso parece que non é unha presión que digas, pero é algo co que tens que acostumarte a traballar sin perder a esperanza nin a calidade xurídica. E eso a veces mina un pouco porque, con todos os respetos, os políticos tampouco entendedes moito eso, porque estades facendo o que tedes que facer, que é xestionar e dirixir. Esta outra cousa é menor, pero é. E no noso mundo é importante, é o prurito profesional. Entonces, bueno, mira, acabou ben, pero nun 99% de veces acabaría mal. Eso non significa que non houbera que facelo igual. Guillermo, non sei se queres comentar algo. Non. Ben, se non hai máis preguntas, o que facemos é un descansiño para empezar moi puntuais, a 6 en punto. Empeza a seguinte charla. Imos ir facer unha foto ali ao final.
creo que estás aquí. Mira, unha cosa. Non se ve moito aquí. Ali. Boas tardes a todos e a todas. Nesta mesa, os 4 intervintes van a debullar desde distintas visións o proceso de restitución das esculturas mateanas por parte do Concello de Santiago. Un proceso que, como vimos na anterior comparecencia, rematou co proceso xudicial. Tamén vannos situar na importancia histórica e artística das esculturas que son causa destas xornadas. Por un lado, temos a Francisco Prado Vilar, profesor do Departamento de Historia da Arte da Universidade de Santiago e investigador distinguido do CISPAC. Licenciouse pola UCC co Premio Extraordinario e obtivo o máster en doutoramento na Universidade de Harvard. Seguirá Belén Hernández, que como secretaria da Comisión de Expertos das Estatuas do Mestre Mateo, creada en 2020, fará un pequeno percorrido da xénese, composición, obxectivos e desenvolvemento de dita comisión. Belén Hernández é, nestes momentos, directora xerente de Merca Galicia, e durante o 2015 ata o 2024 foi xerente do Consorcio da Cidade de Santiago. A continuación, nesta mesa, en representación da Asociación O Sorriso de Daniel, asociación que no ano 2018 recibiu o Premio Cultura Galega ás iniciativas en prol do patrimonio cultural, está Carme Varela Rodríguez. Como representante desta asociación, relatará as loitas que levaron a cabo para a recuperación das esculturas mateanas e, máis en concreto, a iniciativa para promover que estas foran declaradas ben de interese cultural. Carme Varela é licenciada en Filoloxía Hispánica na Universidade de Santiago e máster en Xestión Cultural na Universidade de Barcelona. Conta entre as súas publicacións As Desterradas, con esta obra acadou o Premio Álvaro Cunqueiro no 2021, e Faise o Escuro, que foi merecedora dos premios SELIC no 2023. Por último, pechará os relatorios Manuel Castiñeiras González, que fará unha contextualización histórica, artística, da arte do Mestre Mateo no ámbito europeo, das esculturas da fachada exterior do Pórtico da Gloria e do legado de Mateo na arte galega, facendo fincapé no debate patrimonial actual. Manuel Castiñeiras é actualmente catedrático de Historia da Arte Medieval na Universidade Autónoma de Barcelona e presidente do Comité Internacional de Expertos do Camiño de Santiago. É un recoñecido estudioso da arte románica tanto no ámbito peninsular como en Europa. Así que, o primeiro, doulle a palabra a Francisco Prado Vilar. Moitas grazas. Alcaldesa, membros da Corporación do Museo do Pobo Galego, un honor estar aquí absoluto.
Vou ir moi rápido porque teño tempo tasado, está negociado e vou ir telegráficamente bastante rápido, pero quero cubrir unha serie de cuestións para posteriormente o debate. Bueno, simplemente decir felicitacións a todos os que están aquí. Para mí é un honor poder participar en todo este proceso. E recordoume, escoitando aquí Mea Cutrín, os cracks que son, O sea, estando con eles, quería facerme abogado e, de feito, fixen unha subespecialidade en legislación de patrimonio ao longo de todo este proceso. Bueno, podemos empezar xa. Arde Babilonia. Así o proclama o anxo que vemos na parte superior da imaxe, mentres a gran cidade, símbolo da tiranía e da ostentación, é consumida polas lapas. A escena pertenece a un manuscrito do comentario da Apocalipse de Beato de Liébana, unha das fontes textuais e iconográficas que informan o imaginario escatolóxico do mestre Mateo no Pórtico da Gloria. Babilonia arde por representar un poder construído sobre a apropiación e a acumulación de riquezas procedentes do saqueo e do sometemento dos povos. Non fai falta insistir na analoxía coa imaxe da dereita, o incendio do Pazo de Meirás en 1978, onde quero comezar este breve percorrido pola historia recente dos profetas que nos convocan hoxe. O propio Pazo era un monumento espoliado e tamén un monumento resignificado mediante o uso deliberado de espolia, fragmentos do patrimonio histórico galego reutilizados para converter Meirás nun dos grandes teatros políticos do franquismo. Era o lugar onde se tecían as redes clientelares do réxime, onde o intercambio de favores e influencias se escenificaba nun desfile continuo de autoridades, empresarios e visitantes que acudían co seu correspondente agasallo ao caudillo. Entre eles, esta preciosa reproducción do Pórtico da Gloria que lle regalaron en 1965, ante a que Franco aparece estasiado escudriñando os detalles en ouro e prata, o pórtico transformado ante os seus ollos nunha sorte de Babilonia particular. Pero o agasallo máis prezado do pórtico chegaralle 10 anos antes. Os profetas que o Concello de Santiago adquirira en 1948 ao conde de Ximonde por iniciativa do alcalde Sarmiento Garra e que o seu sucesor, Enrique Otero Aenlle, entregou a Franco. Otero Aenlle era un home de pequena estatura, pero de grande ambición, a quen os composteláns, como nos recordaba non hai moito José Carro, chamaban su menudencia, en contraposición ao epíteto de su eminencia co que se referían ao cardenal Quiroga Palacios. O seu servilismo ao réxime foi debidamente recompensado cunha ascendente carreira política tras abandonar a alcaldía, gobernador civil de Lugo, despois de Salamanca e finalmente procurador en Cortes. Ata tivo o seu propio retrato para a posteridade, aínda que o seu exiguo bigote pétreo non pode competir coas barbas mateanas dos profetas dos que el se desprendeu. As ilustracións da Babilonia do Apocalipse adoitan mostrar a cidade como un inmenso receptáculo de riquezas, obxetos preciosos distribuídos por torres e ventás, mentre reis e mercaderes lamentan a súa destrucción. Tamén os tesouros acumulados en Meirás ocuparon páxinas e páxinas da prensa tras o incendio, facendo inventario das obras salvadas, danadas ou desaparecidas, mesmo un tapiz regalado polo Xa de Irán, soberano herdeiro dos conquistadores de Babilonia. Pero ningunha das crónicas mencionou as obras máis importantes que había no Pazo e que estiveron a piques de desaparecer aquela noite, os profetas do mestre Mateo. De feito, flanqueaban a entrada desde o xardín ao salón onde se celebraban os consellos de ministros, unha das zonas máis cargadas de simbolismo e máis afectadas polo lume. Aí os teñen antes e despois do incendio. E se salimos por esta porta, chegamos aquí. Aí estaban os profetas e ven que en estas fotos inéditas de despois do incendio estaban cubertos con lonas e estaban todavía aí. E nadie, absolutamente nadie, o menciona, tal era o silencio. Nunca o mestre Mateo podería ter imaginado que as pavorosas efixes de Ezequiel e Xeremías, os dous profetas do exilio babilónico de Nabucodonosor, deseñadas para flanquear a entrada sur do pórtico pola que se accedió ao xuízo final, acabarían presidindo o xardín dun pazo ocupado por un xeneral que sometera un país polas armas, abocara parte dos seus compatriotas ao exilio e gobernara durante 40 anos acumulando un cuantioso patrimonio material.
Poucos artistas contemporáneos poderían ter concibido unha instalación antifranquista máis radical que esta intervención transhistórica do mestre Mateo en Meirás, inserindo os seus profetas do exilio no epicentro simbólico e xenealóxico do réxime. Ante as súas miradas acusadoras desfilaron durante décadas ministros, empresarios e toda a extensa rede clientelar que sostivo a ditadura, así como esa constante fogueira de vanidades coa que a súa prole se exhibía na prensa rosa. Dentro do propio dispositivo escenográfico destinado a instrumentalizalos, os profetas activaban unha contranarrativa de desposuimento e resistencia, introducindo no corazón mesmo desa escenografía propagandística a memoria persistente da perda, do desterro e da fractura histórica. Foi precisamente a raíz do incendio cando as esculturas foron trasladadas á Casa Cornide, desligándoas así do único argumento co que probablemente se xustificara o seu envío a Meirás, o carácter representativo do pazo como residencia oficial do xefe do Estado, onde podían actuar como supostos heraldos do patrimonio galego ante as autoridades. Completouse así a privatización dos profetas, pero desaparecidos da esfera pública e integrados no patrimonio familiar dos Franco, continuaron sendo testemunhas mudas do espolio que os rodeaba. Reapareceron públicamente en 1988 na exposición O Pórtico da Gloria e o seu tempo, comisariada por Carlos Valle co asesoramento científico de Serafín Moralejo, o verdadeiro cerebro da mostra. Non exaxeraba este último cando na clausura do simposio internacional que acompañou a exposición afirmou que a partir de agora hai que falar dun antes e un despois nos estudos sobre o pórtico. A exposición tamén marcou outro fito casi descoñecido, publiqueino hai uns meses. Non só foi a primeira vez que se exhibiron públicamente as esculturas co seu novo título de propiedade duquesa de Franco, senón tamén o primeiro intento de reclamala xudicialmente para a súa restitución ao patrimonio público. A iniciativa de solicitar o préstamo partiu dos comisarios, conscientes tanto do valor artístico das pezas como das circunstancias que rodearon a súa apropiación. Ese mesmo ano, Moralejo aludía por primeira vez nunha publicación científica ao carácter irregular da operación, sinalando que as esculturas pasaran tan impropiamente a propiedade del anterior jefe del Estado. Foi neste artigo esencial na bibliografía do Pórtico onde tamén propuxo a identificación hipotética de Abraham e Isaac, pensando que poderían ter formado pandán na fachada coas coñecidas de David e Salomón, daquela na escalinata do Obradoiro, conformando así un programa iconográfico exterior que reflectiría a xenealoxía rexia de Cristo representada pola árbore de Xesé do Parteluz. O propio Moralejo abandonaría posteriormente esta hipótese e foi el quen me animou, en Harvard, a emprender unha tese de doutoramento para repensar todos os fragmentos do gran proxecto mateano, incluído o coro, cuxa reconstrucción se estaba levando a cabo en Santiago e que el seguía desde a distancia con grande preocupación. E tamén a propia fachada mateana. Foi aquel proxecto, truncado pola súa enfermidade, o que retomei anos despois hasta chegar á proposta de reconstrucción que hoxe pode verse aquí xunto cos profetas. Mentres no artigo a identificación era unha hipótese, o catálogo elevou na certeza, fixando unha interpretación que persiste hasta hoxe pese ás súas evidentes inconsistencias. E aquí chegamos ao outro gran fito daquela exposición. Xunto ao expediente relativo á organización, onde se detallan as condicións do préstamo negociado co secretario de Carmen Franco, que accedeu a ceder temporalmente as esculturas aseguradas cada unha nun 1.000.000 de pesetas, consérvase un dossier no que se documenta como, aproveitando a presencia das obras en Compostela, o Concello de Santiago, presidido por Xerardo Estévez, en colaboración coa Consellería de Cultura de Alfredo Conde, exploraron a posibilidade de iniciar unha reclamación xudicial. Con este fin, encomendóuselle a encargada do Arquivo Municipal, Esperanza Barrera Ramallo, mencionada pola alcaldesa, que merece un grande homenaxe, como todos os arquiveiros, unha investigación que desembocou neste informe exhaustivo que recollía toda a documentación referente á adquisición das esculturas polo Concello, incluída a escritura
de compraventa do 4 de xuño do 48, asinada ante notario polo alcalde Joaquín Sarmiento Garra e o conde de Ximonde, cos clausuras que coñecemos restrictivas de que non deberían de salir de Santiago. Sobre a base desta documentación solicitouse un informe á asesoría xurídica da Xunta que concluiu que, en ausencia de probas adicionais que acreditasen a posesión efectiva e continuada das esculturas por parte do Concello máis alá do 48, unha demanda xudicial estaría abocada ao fracaso. A familia Franco podía alegar o sucapión, a adquisición do dereito de propiedade mediante unha posesión pública prolongada e non impugnada das pezas. Descartada a vía xudicial, plantexouse unha estrategia de achegamento amistoso para lograr a cesión ou venta das esculturas que tampouco prosperou. Así chegamos, como saben, a 2017, como comentaba a alcaldesa, os profetas chegan a Santiago para unha exposición, prodúcese unha movilización social para reclamalas e aquí o alcalde Martiño Noriega toma a iniciativa política e presentou a demanda. Esta estaba avalada por uns informes históricos que non achegaban información adicional respecto á documentación xa conocida descuberta por Esperanza Barrera no 88 e que, como xa se advertira entón, constituíron o flanco débil que provocou a desestimación en primeira instancia. Tanto na vista oral como na sentencia final, a xuíza, claramente favorable, como se mencionou, aos intereses da familia Franco, criticou con severidade o informe histórico pola súa orfandad probatoria, en base aos puntos que ven na pantalla. A ausencia de evidencias documentais ou fotográficas que acrediten a posesión efectiva e continuada das esculturas polo Concello máis alá de 1948. O presunto traslado das esculturas a Meirás que se alegaba en 1954 por desexo de Carmen Polo non estaba acreditado documentalmente e estaba baseado en rumores sen valor probatorio en sede xudicial. O catálogo da exposición de arte románico do 61, onde as esculturas figuraban como propiedade de súa excelencia el jefe del Estado, foi invocado polos Franco como proba de usucapión, posesión pública pacífica e non impugnada. E, finalmente, a ausencia dunha hipótese sólida sobre o número, as características estruturais, a identidade, a ubicación orixinal e a trazabilidade durante o século XX do conxunto de esculturas procedentes da fachada mateana que foran vendidas polo conde de Ximonde. Ao ler esta sentencia e os informes históricos, as lagoas sorprenderonme inmensamente. Era un tema que coñecía ben, as esculturas dispersas da fachada e a súa reconstrucción eran o meu proxecto central no período da restauración do Pórtico da Gloria, cando fun coordinador do Comité Científico e investigador principal do programa Melon. Levaba anos publicando sobre este tema a década anterior en diversos artigos que culminaron en 2017 coa primeira reconstrucción integral da fachada mateana baseada en novos estudios estruturais, arquitectónicos e identificacións iconográficas, restituindo todas as esculturas coñecidas aos seus emprazamentos orixinais e publicadas neste libro do proxecto que ven en pantalla. Ata entón, a miña investigación centrarase na identificación das pezas medievales e na reconstrucción da fachada, non na súa fortuna no século XX, pero tiña unha cartografía mental clara dos arquivos onde buscar. O que non podía imaxinar era o que me agardaba, un dos casos máis reveladores e mellor documentados da apropiación e manipulación do patrimonio por parte do franquismo. Iniciei a miña investigación no Museo de Pontevedra e os resultados chegaron de inmediato. Alí descubrín os dous documentos que ven en pantalla que enmarcan o decisivo verán do ano santo do 54, cando, segundo a tradición oral, se fixera o traslado dos profetas a Meirás e acreditan precisamente o que a sentenza consideraba ausente, a posesión efectiva e continuada das esculturas por parte do Concello de Santiago. Publiqueinos de inmediato na prensa, e quero agradecer aquí isto e por outros artículos que verán, a María Santalla, de La Voz de Galicia, por la xenerosidade de concederme páxinas e páxinas do periódico. O primeiro é
esta carta de Chamoso Lamas que Chamoso Lamas enviou a Sánchez Cantón o 5 de marzo do 54. Nela Chamoso informa de que a condesa de Ximonde lle ofrecera as esculturas do pórtico que aínda quedaban na súa posesión. E ao facelo describe o percorrido completo das pezas da fachada mateana que pasaran polo mercado nos anos anteriores. O dato decisivo é este. 2 delas foran adquiridas polo Concello de Santiago no 48 e estaban fora do mercado. A carta resolve por si soa unha das principales carencias sinaladas pola sentencia. Demostra que 6 anos despois da compra as esculturas seguían en posesión do Concello e iso ten consecuencias xurídicas fundamentais, pois ao seren adquiridas por unha administración do Estado pasaran a ter a condición de bens de dominio público e, por tanto, eran inalienables a un particular baixo a legislación vixente, nin por doazón nin por venta. A esta carta sumouse outra enviada por Filgueira Valverde a Sánchez Cantón do 30 de xaneiro de 1955, poucos días despois da clausura da Porta Santa. Nela, Filgueira introducía esta nota tan breve pero reveladora. Te supongo enterado del destino que piensa dar el Ayuntamiento de Santiago a las 2 figuras del pórtico que había adquirido. Creo que estamos justificados al comprar todo lo compostelano que salga y que nos pete. Nunca podrán quejarse ya, de manera que nos favorecen. A pasaxe confirma unha vez máis que as esculturas seguían pertenecendo a principios do 55 ao Concello, pero tamén que a Corporación decidira darlles un novo destino que Filgueira prefire non explicitar e que implicaría a súa saída de Santiago. É precisamente esta decisión a que o leva a considerar oportuna a adquisición para Pontevedra das outras 2 esculturas que permanecían en mans da condesa de Ximonde, as de Enoque e Elías, adquiridas efectivamente poucos meses despois polo Estado para o Museo de Pontevedra, e na pantalla ven o expediente de compra que atopei traspapelado no arquivo xeral da Administración. Posiblemente foi na Porta Santa, na clausura da Porta Santa, onde se decidiu o regalo. Estes 2 primeiros achados levaron a expandir a investigación a moitos máis arquivos. Deron paso a unha sucesión de descubrimentos publicados na prensa co obxectivo de incorporar ao debate público as evidencias documentais descoñecidas e contribuir a superar as deficiencias senaladas na sentenza en primeira instancia e impulsar o proceso de apelación. O traballo culminou no especial os profetas do pórtico e a cultura galega, unha viaxe que non cesa, o que lle agradezo inmensamente a Rosario, a anterior presidenta do Consello da Cultura Galega, por querer neste proxecto. 12 capítulos con documentación original, máis de 70 documentos, fotografías inéditos. Esta documentación accesible, verificable, foi a base para que o Concello de Santiago e a Xunta impulsasen en novembro de 2020 a Comisión de Expertos para a Recuperación das Estatuas do Mestre Mateo, da que nos falará Belén. Como xa vou fora de tempo, anímovos a visitar este especial do Concello e ver todos os detalles e agardar polo libro que salirá. Quero pechar este percorrido falando nun minuto dun episodio único, que mostra como o franquismo utilizou todos os resortes de poder para terxiversar a legislación vixente e apropiarse de bens públicos. Trátase da exposición da arte románica de 1961, episodio decisivo no proceso xudicial, xa que a inclusión das 2 esculturas no catálogo como propiedade del jefe del Estado foi o que a familia Franco invocou como base para a súa pretensión de propiedade por usucapión. O fraude da inclusión dos profetas no catálogo destápase grazas a un conxunto extraordinario de documentos. O núcleo é a correspondencia intercambiada entre os 2 comisarios da exposición, Manuel Chamoso Lamas, responsable da sede de Santiago, e Joan Henó de las Arte, comisario xeral con sede en Barcelona. E destas, co superior, o director xeral de Belas Artes, Gratiniano Nieto. En conxunto, estes documentos revelan 3 cuestións fundamentais: a intervención directa das autoridades políticas do réxime, a presión exercida sobre os responsables técnicos para satisfacer os desexos da apropiación dos administradores de Franco e, sobre todo, a vontade de crear un rexistro público de propiedade para unhas esculturas das que Franco carecía absolutamente de título legal, un título legal que non podía nin ser falsificado de outra forma. Todo comeza 3 días despois da inauguración da exposición, celebrada o Día do Apóstolo de 1961. Chamoso escribille a Henó esta carta mecanografiada relatándolle como fora o evento, pero ao final
final engade unha nota manuscrita a bolígrafo, nerviosa e apresurada, na que lle roga que inclúa no catálogo, aínda en proceso de impresión en Barcelona, as esculturas do pórtico que están en Meirás. A petición resulta extraordinaria, xa que as esculturas non formaban parte da exposición nin foran trasladadas a Santiago. Chamoso di que vai intentar conseguir fotografías e esboza o texto da ficha con medidas de memoria na que comete erros e o seu pulso falla especialmente cando indica a propiedade das pezas. Propie, expositario, nombre. O nerviosismo de Chamoso revélase aínda con máis claridade na segunda carta enviada inmediatamente despois o 1 de agosto. Nela rectifica a información anterior, comunica que incorporará fotografías das esculturas para xustificar a súa inclusión no catálogo e desvela a orixe da iniciativa. El jefe del Estado manifestó su deseo de que figurasen en el catálogo. A frase reaparece unha e outra vez na correspondencia posterior, converténdose no argumento que activa toda a operación. E no de las Arte contesta absolutamente incrédulo, tanto a petición de inclusión no catálogo como a existencia dunhas esculturas do pórtico en posesión do caudillo en Meirás. Recibí su telegrama e la carta del 1 de agosto. ¿Podrá darme referencia de las dimensiones de las dos estatuas de Meirás? ¿Proceden ambas del pórtico de la Gloria? É entón cando Chamoso decide elevar a cuestión ao director xeral de Belas Artes, Gratiniano Nieto. A carta que lle envía é o que eu chamaría o Watergate do patrimonio, xa que permite identificar a orixe da presión e observar a activación do entramado político do réxime para satisfacer os desexos dos administradores persoais de Franco. Nela explica que recibira instruccións do gobernador civil da Coruña actuando por indicación nada menos que deste famoso personaxe Fernando Fuertes de Villavicencio, intendente personal da Casa Civil de Franco e futuro albaceo do seu testamento, para engadir as esculturas de Meirás que figurase no catálogo. Otro asunto muy importante por el empeño que en ello muestra y ya hice cuando pude por complacerle. Es el deseo de su excelencia el generalísimo que figure en el catálogo de la exposición las esculturas de Meirás. Te adjunto a copia de la carta que el intendente de la Casa Civil envió al gobernador civil y este con una suya a mí. Mañana le llevo los ejemplares de la guía y le explico en carta que le dejaré que el catálogo sea ya en proceso de impresión en Barcelona y cuando salga se harán llegar ejemplares a su excelencia. Me aterra un poco si mis telegramas seguidos de cartas descriptivas de las esculturas, incluso sus medidas, a palabra terror implicada en esto. Inmediatamente Gratiniano Nieto, director xeral de Bellas Artes, escribe ya no. E aquí ven como lle escribe. E así se consuma un fraude rexistrado na páxina 400 do catálogo. As esculturas ausentes da exposición e carentes de título de propiedade recoñecido pasan a figurar como propiedade del jefe del Estado. O rexistro creado en 1961, de feito, acabaría chegando intacto ao proceso judicial que xa vivimos, medio século despois, presentado como unha proba de posesión lexítima. De terse acreditado no xuicio esta secuencia de feitos que acabo de documentar aquí, a alegación de usucapión tería quedado gravemente comprometida ao evidenciarse que a súa orixe estaba viciada por mala fe. Quero acabar con unha cita coa que celebrei na prensa o regreso dos profetas a Compostela. Os haré regresar a vuestra propia tierra, os daré un nuevo corazón y os infundiré un espíritu nuevo. Os quitaré ese corazón de piedra que ahora tenéis y os pondré un corazón de carne. Os profetas do exilio, Ezequiel e Xeremías, regresaron finalmente á cidade para que foran creados, pero volveron tamén cun significado novo. As investigacións que acompañaron o seu proceso de recuperación permitironnos reconstruir unha historia que permanecería oculta. A da súa apropiación, o seu exilio, a súa instrumentalización política e, finalmente, o seu retorno ao patrimonio público. Este coñecemento revaloriza as obras. Xa non só son dúas das creacións máis extraordinarias do obradoiro do mestre Mateo, son tamén testemunhas materiais dunha historia que fala de espolio e restitución, de poder e resistencia, de esquecemento e memoria. A súa recuperación converteunos nun símbolo de defensa do patrimonio como ben común e da capacidade da sociedade no seu conxunto para reparar injusticias mediante a investigación, a mobilización cidadá e a acción institucional.
Remato volvendo ao punto de partida desta conferencia tamén da que tiven ocasión de compartir con moitos de vós a semana pasada sobre Carboeiro e Antaltares. Comenzaba falando dos arquivos, dos documentos e das persoas, dicindo que unha das grandes leccións dos arquivos é que a verdade importa. Son unha ferramenta para recuperar a verdade e coa verdade facer xustiza tanto histórica como historiográfica. Esta investigación está dedicada a todas as persoas que contribuíron desde moi diversos ámbitos á recuperación dos profetas, algúns dos cales están aquí. Pero se me permiten unha mención especial, está dedicada a Serafín Moralejo, porque del parten os camiños máis luminosos polos que transita o coñecemento do noso patrimonio medieval, en especial da Catedral de Santiago e a arte do Mestre Mateo. Gracias. Toma a palabra Belén Hernández. Moi boas tardes a todos e todas. En primeiro lugar, moitísimas gracias ao Concello de Santiago por convidarme a participar nesta mesa redonda como secretaria que funda coñecida como Comisión de Expertos para a Recuperación das Estatuas do Mestre Mateo e a súa integración ao patrimonio público, que eu sempre denominei, Francisco sabe, e outros tamén, como plan B, que tiñan as administracións para a recuperación das estatuas. Logo explicarei por que ese plan B. Gustaríame moitísimo que nesta mesa puidera estar presente o presidente da Comisión, o agora catedrático de Historia Contemporánea da USC, Emilio Grandío Seoane, que se atopa de viaxe neste momento, pero quero aproveitar este intre para agradecerlle a magnífica labor que desenvolveu frente da Comisión. Estruturei a presentación dos 10 minutos en unha presentación moi básica porque, estou segura que vai ser o máis aburrido que van a escoitar esta tarde con diferencia. Entón, pregunta primeira é como xorde a comisión. Pois en decembro de 2019 chega a sentencia da Audiencia Provincial de Madrid, esa segunda, sentencia que explicaron fenomenal na primeira mesa, ratificando a sentencia que deixa as estatuas en mans da familia Franco. O Concello estudia as posibles alternativas de recurso. Falou Manuel Cutrín, falou Kim, e ve dúas vías posibles. Directamente un recurso de casación ante o Supremo, que foi o que realmente prosperou, é dicir, o plan A saleu ben, o plan A é raro, pero pasa, plan A. E logo estaban tamén estudiando un posible recurso de revisión, do procedimento. Eran incompatibles, eso estábamos seguros. Como para o primeiro había un mes de prazo e para o segundo había 3 meses de prazo, pois decidiron directamente ir ao primeiro e pensar o segundo. Nese momento xa empezan a aparecer publicacións e empezamos a ter conocimiento de todo o que estaba facendo Francisco de investigacións engadidas e tamén éramos moi conscientes deso que leu perfectamente na presentación, que eran as eivas que tiña, o informe primeiro, que estando moi ben, históricamente ou procedimentalmente, non era o tipo de informe que podería convencer unha suiza ou un suiz das pretensións máis que claras. Entón, empeza a falarse da necesidade de facer un informe mellor. E ao mesmo tempo empezaban a saírse as sentencias do resto de bens que se estaban reclamando nese momento, todos en posesión da familia Franco, é dicir, xa tiñamos sentencia primeira do Pazo de Meirás, estaba empezando a falarse da Casa Cornide, entón tamén víamos un pouco como a necesidade de ter unha estrategia que o que argumentáramos nun caso non fora en contra do que se pretendía no outro, porque cada cousa era do seu xeito. E tamén a necesidade de coordinación coa Xunta polo tema das declaracións de bens de interese cultural. É dicir, que tiñamos aí como
circo de 17 pistas como moi, en fin. Nese momento tamén, no momento da segunda sentencia, está en todos estes links á prensa, a Xunta, a través do seu presidente naquel momento, ofrécese ao Concello de Santiago para axudar en calquera cousa que sexa necesaria para restituir digamos, as estatuas á cidade. Moi ben, estamos en xaneiro do 20, estamos falando disto, chega marzo, chega a COVID, é dicir, temos un problema e non conseguimos volver a falar do tema, é dicir, xa non pasou o tempo do recurso de revisión, non podemos volver a falar do tema hasta outubro do 2020, que é cando xa empezamos a tal. En ese momento, a verdade é que eu estaba bastante pendente deste tema, non porque fora xerente do consorcio, aparte da pura curiosidade normal, porque o consorcio tamén participara no seu día na primeira exposición que contou Francisco, que na súa exposición en Santiago non foi a primeira foi no Museo do Prado en Madrid, en novembre de 2016, se non lembro mal. E lembro perfectamente estar ali como patrocinadores ou colaboradores, estar ali co alcalde de entonces, con Martiño Noriega, co seu xefe de gabinete, con Miguel, e estar ali a Carmen Franco, quero dicir, a filla ali, porque claro, que fixera esta muller? Pois ceder as estatuas para a exposición, que non fuera calquera cousa. Que iso tamén encarna, pode ir nos antecedentes do libro. É un pouco, isto conto que non é moi da presentación, pero bueno, as caras de... Sí, estábamos un pouco descolocados. De feito, alguén da Administración Central do Estado dixo, nos queredes que vola presentemos e nos quedamos ali como, pois casi que non, porque as estatuas están fenomenal e tal, bueno, en fin, que foi unha situación curiosa. Entón estábamos como moi enriba. Eu falaba moito con Manuel, tamén sabía tal. Entón, bueno, cando chega o momento de constituir a comisión, cando me chama o alcalde de Santiago, José Bugallo, para proponerme que poidera ser a secretaria da comisión, non me sorprendeu porque xa mo avisara Manuel, pero sí que eu pensei que eu non ia estar á altura da xente que xa sabía que se ia proponer ali, porque eu dicía, home, pa Manuel, pero como non entenda o que falan, quero dicir, eu empezar a falar de usucapión, de recursos, de tal, non sei que, pois, home, ti dicías de escoitarlos falar, querería ser, pero es que eu son enxeñero agrónomo, que non o dixeches, imagínate ti a leira que tiñamos ali. Pero, bueno, por suposto, retomando o exemplo que puxo e me encantou Guillermo, eu dixenlle que estaba encantada de ser unha figurante do casting de figurantes desta aventura. Así que lle dixen que, por suposto, nesa mesma conversa, puxenlle que podía ser unha boa idea que as xuntanzas foran no propio consorcio, porque evidentemente abranguía as 3 administracións que xa estábamos formando unha comisión deste tipo, que tamén penso que un pouco pensaron en mí, porque como xa lidiara con elas varios anos, pensaron, a ver si desta, que era como un territorio neutro, foi a palabra que empreguei, para que ninguna administración pensara que xogaban a casa o que estaba máis perto de tal. É verdade que estamos en pandemia, todas foron con links telemáticos, a xente que veu as xuntanzas e a xente que non. Como di Francisco, non conseguimos pagar nada, iso é verdade, pero agasallamos con libros dos da Biblioteca do Consorcio que decía Francisco que tampouco estaba nada mal. Recabamos os nomeamentos dos representantes, por parte do Concello están aí os representantes, evidentemente estaba Xaquín, Manuel Cutrín, Francisco Prado Vilar e Daniel Lorenzo da Fundación Catedral e a proposta de Belén Hernández como secretaria. Por parte da Xunta chegou a proposta de Emilio Grandío como presidente, que Emilio Grandío, aínda que moita xente non sabe, nese momento xa asinara el e o seu grupo de investigación o primeiro informe histórico sobre a Casa Cornide, a petición, nin siquiera do Concello de Coruña, sino da Instituto de Estudios Coruñeses, precisamente José Cornide. Bueno, supoño que un pouco tamén axudou a este nomeamento. E, aparte, dous letrados especializados en patrimonio da Xunta de Galicia, que eran Isabel García Novo e Guillermo Forgueral, e o catedrático de Dereito Administrativo da Universidade da Coruña, José Manuel Busto. E logo, tiñamos o problema da Administración Xeral do Estado, pero, bueno, se fixo unha chamada do presidente do Consorcio, alcalde da cidade, a abogada xeral do Estado en Madrid, e logo despois eu contactei cos 2 abogados do Estado,
que estaban levando o pleito de Meirás, non? Nomeadamente Javier García Suárez, xefe da Avogacía de Galicia nese momento, e a Adela Caramés. Entón, bueno, pues este foi e este somos, e, bueno, aí están os nomes para a posteridade, uns participaron máis, outros menos, pero, bueno, isto é un pouco o que foi a comisión. Inmediatamente, bueno, xa antes incluso de, como vedes aí, antes incluso de recabar os nomeamentos, pois xa empezamos a pensar nun repositorio de documentación, empezamos a pensar como podían ser as xuntanzas telemáticas, bueno, todo o que aposta o aburrido do tema, hasta que se constitúe. É importante esa foto que puso tamén, porque é a única que hai dese día. Vedes aí que están tanto o alcalde da cidade, José Bugallo, nese momento, como o conselleiro de Cultura, que era Román Rodríguez, non? Pero chegaron, saludaron e marcharon, porque unha das cousas que pactaron desta comisión é que non podía haber ninguén de carácter político. Tiña que ser unha comisión estrictamente de técnicos. Entón, bueno, están ali, pero tal como se recolle na acta, esa que é a primeira, todas as actas, por suposto, en doble idioma, pois marcharon, saludaron, marcharon e puxémonos a traballar. Bueno, pois tedes aí, na seguinte, cuáles... Nesa primeira xuntanza, tamén, que era de 11/11 do 2020, que é un número precioso, estaremos de acordo para constituir unha comisión deste tipo, tamén levamos xa que o preparáramos con antelación o que sería o regulamento de funcionamento propio da comisión, xa pactado con todo o mundo. E ali, bueno, pois isto é un clásico, pero eu marquei dúas, que son emitir informes e favorecer a coordinación entre as diferentes entidades, porque iso foi basicamente o que fixemos, vale? Unha labor coordinada de estrategia xurídica e a emisión de un maravilloso informe que xa, como sempre encarna, sempre adiantado o seu tempo, xa adiantou que ten que ser publicado, en eso estamos todos de acordo. Bueno, en principio, aquí teño as 6 datas nas que nos juntamos, a constitutiva, regulamento interno de funcionamento, na segunda, que foi 15 días despois, xa tiñamos clarísimo a necesidade de localizar e pescudar e revisar todas as fontes e arquivos posibles, porque o propio Francisco dicíanolo, tamén a xente da OSC, que quedaba moito por mirar, moito por buscar, xa detectamos distintos sitios, e xa en decembro, día 16, pois a necesidade de elaboración de un informe histórico completo e contextualizado, e marco de contextualizado, vale? Porque o que sí que era moi importante, porque víamos un pouco nesa pregunta que hubo de presións, que resultaba moi complicado non transmitir a trazabilidade das estatuas, porque, como vedes, tiñamos expertos, pero sí transmitir esa realidade social que permitía a unha familia facerse con un patrimonio público dese xeito como fixeron en calquera dos 3 casos que coñecemos e os que apareceron despois, non? Porque, bueno, na mentres iban aparecendo as pilas bautismais de non sei que pobo en Segovia, en Frumales, en non sei que. Quero dicir, que era como un modus vivendi casi, non? Pues a coleccionar. Entón, bueno, pero como transmitir esa realidade, especialmente a xuíces ou xente que tiña que valorar isto, que eran casi nados na democracia. Era moi difícil, digamos, transmitir eso. Entón, era moi importante contextualizar, vale, a realidade social dese tempo. ¿no? Aparte do que era o valor histórico, a trazabilidade, eso era moi importante. Bueno, como sempre non tiñamos cartos, pero para isto facía falta, porque había que ir aquí, había que ir ali, había que ir ao arquivo histórico de non sei onde, había que tal, había... Entón, bueno, pois isto era 16 de decembro, lembro perfectamente, o 17 tiñamos Consello de Administración do Consorcio de Santiago. Entón, pensando como financiar, dicen, bueno, vou facer unha proposta ao Consello de Administración mañá, se lles parece ben, pois pagamos nos o informe. Isto é unha cousa moi arriscada de facer, porque sendo 3 administracións, cando plantexas algo que non está repartido con unha semana de antelación, todo o mundo desconfía das outras administracións. Desta volta, como estaban as 3, eu pensei, malo será. E ali pola noite, repartino pola mañá, o orzamento de Caro 22 pechado, dicen, pero xa atoparemos o diñeiro, tampouco pasa nada, logo quitamos de aquí. Bueno, as cousas estas dos sectores. Todo o mundo estivo de acordo, fenomenal, todos contentos, lembro a alegría de Francisco e de Grandío, cando chamamos para decir que tiñamos polo menos o que sería un contrato menor para poder
polo menos arrancar. Bueno, eles traballaron de verdade, porque vedes que isto era decembro e o 24 de marzo xa tiñamos unha versión preliminar do informe. O informe está moi ben, quedou aberto, de feito, porque nunca se chegou a pechar, porque de hecho na reunión de maio xa vimos que era necesario deixalo aberto para novas incorporacións que de feito iban aparecendo. Aí quedamos, porque estábamos sempre pendentes de que chegaran novas sentencias, novos tal, para xuntarnos. E a última vez que nos juntamos, que foi case un ano e pico despois, foi cando chegou a admisión do Tribunal Supremo de Recursos de Casación do Concello de Santiago. Por que non éramos o plan B? Porque ese 1-2% de admitidos xa o sabíamos. Entón, preparamos toda a artillería para o 98% de probabilidades. Pero que pasou? Que xa estamos dentro. O sea, esa foi maravilla. E aí nos quedamos porque realmente non vimos a necesidade de continuar nese momento. Evidentemente, cando chegou a noticia, eu era unha tola saltando no Monte San Pedro na reunión de xerentes de mercas, entre o de Merca Madrid e o de Merca Valencia, que non entendían que pasaba, eu tampouco era quen de explicarlo a emoción. Pero estos son as historias personais que acompañan. Que destacaría da comisión? Pois evidentemente, moi rápido, é que temos un informe histórico maravilloso que pode formar parte dese libro que temos que facer sí ou sí e que levamos pidendo tempo, que non pasa nada, que se fará, pero que sí que é moi importante que toda esta historia se recolla. Evidentemente, non seramos un plan B, evidentemente non tivemos nada que ver na devolución das estatuas o día da festa, da sentencia. Non se fala da comisión, porque non tivemos nada que ver, quero dicir, o que tivo que ver foi o recurso de casación, pero sí que é verdade que traballamos coa responsabilidade e a ilusión dos que teñen nas súas mans unha oportunidade histórica de arranxar, de enmendar unha aldraxe histórica. Eso en todo momento, en todo o que se falaba. Teríades que ver, eu estaba abrallada co nivel das discusións xurídicas e históricas que nesas horas se desenvolveron eu dicía, que isto é unha mágoa que non se poda realmente gravar e proxectar. E logo, evidentemente, volvo a repetir, como tantas veces me tedes escoitado, que é unha demostración esta comisión de que a cooperación entre as administracións ben formalizada de xeito normativo como no consorcio para sempre ou ben dun xeito informal como foi nesta comisión. Esta cooperación administrativa é unha das ferramentas máis potentes que ten este país descentralizado e que aspira a ser máis descentralizado aínda para loitar a prol do interese xeral, tanto a nivel político como técnico. E con iso, é a continuidade dos proxectos de cidade que xa se falou. Con isto remato, non sei se me pase moito. Grazas polo esforzo. Quen vai agora? A continuación, Carme Varela, representante da Asociación O Sorriso de Daniel. Está por aquí. Boas tardes, moitas grazas por convidarnos a poder compartir con vos un pouco a historia do que o Sorriso... Algo fixen mal. Un pouco... Teño a sensación de que veño a falar aquí da prehistoria de todo isto. Dicíame antes Manuel Castiñeira, seguro que vas facer unha intervención poética e vou non decepcionar moitísimo, non vou facer nada de poesía, nin de lírica, nin nada que se lle pareza. Vou contar un pouco como empezou a reivindicación do Sorriso de Daniel en relación a estas pezas. A asociación nace co fin de divulgar e reivindicar o patrimonio románico galego no ano 2010. Nese ano 2010 empezábamos a andar un pouco con unha certa inxenuidade en moitas cousas e pensando que o noso camiño ia ser o camiño de uns frikis do románico que andarían por aí de igrexiña en igrexiña, deitados no adro e contemplando canzorros cunha felicidade absoluta que non chegou.
que non chegou porque démonos de frente coa realidade da situación do patrimonio románico, que claro, cando un ve as cousas dende Santiago de Compostela, onde está a Catedral de Santiago, o románico en letras mayúsculas, pois ao mellor non percibe esa indixencia na que se encontra o patrimonio neste país, non? Resulta que ao pouco de nacer o Sorriso, estábamos facendo xeiras e eu creo que foi a única xeira en todo o tempo que fixemos a unha catedral. E o 24 de xaneiro de 2012 viñemos á Catedral de Santiago, acolléronnos magníficamente, e tan magníficamente que a cada un dos participantes nos agasallaron con este libro. Marchamos para casa todos felices e o día seguinte un socio dixo: mirade tal páxina do libro que nos deron onte, ali está toda a historia na que se conta que pasou con esas pezas que están agora na Casa dos Franco. Se somos unha asociación que teóricamente naceu para divulgar o valor do románico e reivindicar o románico galego, e temos todos e cada un de nós na nosa casa este libro, ou arrancamos a folla e a queimamos, ou empezamos a facer algo. A directiva, pois, mirámonos entre nós e dixemos, pois, haberá que facer algo, claro. Haberá que facer algo. Nos fixemos un primeiro tanteo, evidentemente estaba nesa publicación estaba clara todo o percorrido, máis ou menos, que tiveran esas pezas, e sabíamos, porque no Sorriso é unha asociación moi multidisciplinar, había tamén xuristas que nos dixeron: a ver, nós non podemos facer nada, hai un propietario lexítimo, que é o Concello de Santiago, que ten que demostrar que é lexítimo, e ou o Concello de Santiago as reclama, ou o único que podemos facer é patalear. E dixemos, nós, pois, pataleamos. Fixemos un primeiro intento para tantear se o Concello de Santiago sería receptivo a iniciar un proceso pola recuperación das pezas, que resultou infructuoso. Creo recordar que naquel momento era alcalde Conde Roa. Con isto quero decir, Conde Roa, a familia haille que agradecer, por exemplo, que recuperase a casa das irmáns de Castelao para as irmáns cando saiu a subasta. Non é un problema de sensibilidade ou de outro tipo, senón que eu creo que non había nese momento, nese ano 2012, pois non se reunían as condicións para que se analizase seriamente a posibilidade de arrancar un proceso como que 5 anos despois si se arrancou. Entón, en vista de que por aí, con esa interlocución, non íamos conseguir nada, o que nos pareceu é que, cando menos, había que interpelar a quen tiña as pezas e pedirlle a súa devolución. Nos non podíamos pedirlle a devolución para o Concello cando o Concello non estaba reclamándoas, pero si había unha legitimidade moral para pedir, de alguna maneira, un reagrupamento do patrimonio mateano. Que fixemos? Fixemos un burofax dirixido naquel momento a Carmen Franco, no que, efectivamente, decíamoslle que entendíamos que non había lugar a que esas pezas que foran creadas para o Pórtico da Gloria estivesen en propiedade particular en Meirás e que había que reagrupalas co patrimonio co que realmente, para o que realmente naceran. Evidentemente, obviamente, podedes imaxinar que a resposta foi o silencio. Nunca da Fundación Franco recibimos ningunha contestación. É certo unha cousa,
Non recibimos contestación da Fundación Franco, pero recibimos moitas ameazas no correo electrónico. Vale? Quero decir que antes falábase aquí de se había unha tensión, si había unha tensión. Nos na directiva do Sorriso houve un momento en que se analizou se aqueles correos un pouco subidos de tono merecían facerse públicos ou merecían poñerse en mans de algunha autoridade, porque estaban un pouco, xa digo, un pouco subidos de tono. Decidimos non facelo naquel momento porque nos parecía que eso desubicaba de algún xeito a discusión que a nos importaba. É dicir, se saíamos con un segundo fío de que nos están ameazando, o problema non era que nos ameazasen a nós, o problema era que as pezas seguían en propiedade dos Franco e non se devolvían. Entón, decidimos deixar todo iso en oculto e seguir o camiño de intentar que os medios de comunicación se fixesen eco da mellor maneira posible e o máis estendido no tempo posible desa demanda nosa de reagrupar o patrimonio mateano. Que sucede? Bueno, pois efectivamente, durante eses 5 anos, con máis intensidade ao principio, no momento en que arrancamos, pero nos íbamos progresivamente, cada vez que víamos que ven unha época estival, que hai poucas noticias e demais, nos xenerábamos un pouquiño de comentario, unha nota de prensa, un decía, mal será, o mellor non a publican hoxe, pero en 3 días vai haber un oco no xornal que cubrir e o mellor métennos esta noticia. Bueno, a cousa foi indo así, simplemente, sin evolucionar moito máis, ata que, bueno, estos son exemplos de publicacións desa época en público, no país, evidentemente nos xornais galegos, por suposto, ata que un día nos chega unha chamada que foi absolutamente decisiva dende o meu punto de vista. Eso foi un luns 28 de agosto de 2017. Ese día, ás 6 e pico da tarde, cheganos un correo de unha xornalista de El Intermedio que nos di que se quere poñer en contacto con nós para falar deste tema. Ano 2017, nós ese ano aínda non activáramos a campaña de verán, que estábamos facendo todos os veráns, de que hai unhas pezas que as teñen os Franco, a teñen que volver. E sorprendeu-nos que se puxeran en contacto con nós. Esta muller, fun eu quen falei con ela de primeiras, dixome, mira, é que estamos facéndolle un seguimento ao tema Meirás aquí na redacción e acabamos de encontrar facendo búsquedas en hemeroteca que aquí hai outra demanda en paralelo de Meirás que teñen 2 pezas do Pórtico da Gloria. E digo, sí, pero é que nas hemerotecas só encontramos que vos as reclamedes. Por que estades tan sós? Foi así, a cañón. Bueno, a ver, eu dei unha explicación do que a mí me parecía de por que estábamos tan sós nese momento, neses 5 anos iniciais, fíxome algunhas preguntas incómodas sobre determinadas entidades e determinadas asociacións de por que non se posicionaran neste caso. Eu contesteillas, non o vou reproducir aquí porque teño intención de volver viva hoxe á miña casa e non vou decir en público que lle dixen en privado. En todo caso, bueno, a cousa foi derivando, en un momento dado, ela fixo algo que a mí me parece que fixo xirar toda a situación, no sentido de que dixo, pois vou facer unha pregunta, vou chamar ao Concello e vou preguntar por que non se reclaman estas pezas. Eu dixenlle, estásme tardando moitísimo. Claro, a nos facíanos moita falta que se fixese esa pregunta, porque evidentemente non é o mesmo que preguntemos nós, que somos 4 frikis que andamos por aí visitando igrexas románicas, que unha televisión
en prime time faga esa pregunta. En esa conversa pactamos que ían mandar un reporteiro, Gonzo, en concreto, a Santiago. Ese reporteiro ia entrevistar o presidente do Sorriso de Daniel, como así sucedeu a continuación, e ia lle brindar ao Concello de Santiago a posibilidade de conceder tamén unha entrevista. Ela dicíame, é que aquí estamos divididos na redacción. Hai xente que di, teñen que ser moi frikis e ninguén está con eles. E outros que decimos, bueno, é que ao mellor ninguén reparou que realmente en Galicia hai moitos pazos, pero Pórtico da Gloria hai un. E realmente que non se estean reclamando dúas pezas do Pórtico da Gloria é moi forte. Entón, nese momento, ela debeu facer esa chamada porque o día seguinte eu estaba entrando no meu traballo ás 9:30 da mañán e soou o teléfono. Era unha persoa do Concello de Santiago que me dixo, mira, podesme refrescar como era aquelo das pezas de Franco que eran do Concello? Eu tiño moi fresco porque lle preparara o dossier a tarde anterior con todas as datas e con todos os movementos que tiñamos nós naquel momento e que lle enviara por correo. Nese momento, dixo, vale, gracias. E esa persoa ia colgar o teléfono. E cando ia colgar o teléfono, dixenlle eu, dalle recordos aos do intermedio. E dixo, ti como sabes que nos chamaron os do intermedio? E dixen eu, porque antes chamaronnos a nós, pero o importante non é eses 5 anos anteriores, o importante é o que se fixo a posteriori. Isto é realmente moi importante porque realmente todo iso que se estivo contando aquí hoxe pola tarde é o que realmente modifica a historia. Quero dicir, todo isto son preliminares que poden ter máis, un pouco máis de engadirlle algo de picante á conversa ou engadirlle algo de curiosidade, pero realmente todo iso pasa de balde. O importante é que unha administración decida, por fin, facer uso da súa responsabilidade, defender o que é patrimonio común, non abandonalo en mans de unha familia que usou unhas condicións moi duras naquel momento para facerse con ese patrimonio. Realmente, a partir de aí, a intervención que tivemos foi, nos aí démonos conta, claro, xa íamos pasando os anos, e a asociación démonos conta de que éramos moi malas persoas comparadas co resto da xente, porque de repente víamos que se ia poñer unha demanda, pero non se pedía de inmediato unhas medidas cautelares. Eu acórdome unha vez nunha radio o alcalde dicindo non pedimos as medidas cautelares porque a familia sempre prestou as pezas para as exposicións. E dicíamos, está ben. Nos somos máis desconfiados. Había que pedir as medidas cautelares. Pero tamén, que fixemos? Fixemos a solicitude de incoación do BIC. Porque nese tempo, eles puideron ter levado as pezas fora. Non estaban protegidas. Entón, eu estaba antes revisando, porque non tiña moi claro as datas. En xullo de 2017, nos metemos por rexistro a solicitude para que se declarase en BIC. En outubro, o 29 de outubro de 2017, a Xunta confirma a incoación dese BIC, a incoación, non a resolución. Que pasa? Que tiñan 24 meses para resolver ese expediente BIC. Nos víamos que pasaban os meses e non se resolvía, que a nosa expectativa era, son unhas pezas que son, non hai controversia, quero decir, que pode fallar para que non se declare en BIC, non? Serán 3 meses, 4 meses, 5 meses, pero non, foron 8, 10, 12, 14,
16, 18, e chegou un momento en que faltaba unha semana para que o expediente caducase. E entón, o 24 de xullo de 2019, volvemos a facer un chamamento público que se publica nos medios de comunicación dicindo a semana que ven expira o prazo para que se declaren BIC as pezas con arreglo ao expediente que nos solicitamos no seu día. Eso foi o 24 de xullo. O 26 de xullo Feijóo anuncia que se aproba a declaración de BIC. Con isto quero decir que realmente facemos falta todos en esta defensa do común, en esta defensa do patrimonio. E digo, sobre todo, pensando máis a futuro que no pasado. Eu creo que hoxe estamos aquí un pouco celebrando o resultado positivo de todas estas accións que suman a moita xente, pero o expolio continúa, o expolio continúa. As pías de Moraime siguen en Meirás. Vale? Cando no ano 2020 nos facemos un calendario sobre a Costa da Morte, abrimos ese calendario da Costa da Morte con isto. Isto é a acta notarial dun cura de Moraime que no ano 80 tivo as santos narices de coller o coche, salir de Moraime, ir a Vimianzo, entrar nunha notaría e facer unha acta notarial explicando como Carmen Polo roubou as pías de Moraime. A día de hoxe, esas pías non volveron a Moraime. Polo tanto, volvemos a facer falta todos para recuperar ese patrimonio e para leválo ao lugar para o que foron creadas e ao lugar onde teñen que estar. É moi importante que ninguén baixe os brazos. Eu miro para vós, coñezo-vos a moitos de vós, eu sei que sodes politoxicómanos do tema asociacionismo, todos tendes 3 ou 4 carnés de asociacións nas que estades. Por favor, decidilles que nos acompañen nesta pelexa para que as pías de Moraime volvan a Moraime, que non nos volvan a chamar dentro de 5 anos un xornalista e nos diga por que estades tan sós. Xa se solicitou a Memoria Histórica e a Patrimonio Nacional a súa devolución. Non vale a excusa de que agora están en un lugar que é patrimonio común, non vale iso. Evidentemente, hai moito máis patrimonio neste momento perdéndose. Esa é a petición que temos dentro do Sorriso de Daniel. Sacámoslle tempo a pausa e toma a palabra Manuel Castiñeiras. Aquí. Boa tarde. En primeiro lugar, quero expresar a miña ledicia por estar aquí convosco e quero agradecer moi especialmente aos organizadores a invitación a participar nesta mesa. E, primeiro de todo, os parabéns ao Concello de Santiago polo traballo feito e parabéns tamén para Francisco, Belén e Carme por todo ese traballo que tedes feito para a recuperación das pezas. Eu non estou metido nese proceso, por iso o tema que escollín para falar é un tema no que me sento máis cómodo, que é un pouco por que Mateo. Por que son tan importantes estas estatuas, por que Mateo é tan importante para nós, e a partir de aquí, da idea do excepcional que Mateo, do orixinal que Mateo no panorama da arte europea, tamén intentarei dar unha ollada a esa fachada occidental exterior e, finalmente, quería tamén facer unha serie de reflexións patrimoniais que non van tanto centradas neste tema que estamos tratando, senón o que supón un proceso deste tipo e, sobre todo, que futuro hai despois disto, non? Creo que aí hai tamén moito que falar. En todo caso, como se pasa?
Ben, Mateo é moi importante para a cultura galega. Luís Seoane o expresou en 1956. Para él era o artista galego por antonomasia. Exclamaba, "Témoste levado sempre connosco", nun libro que publica que na Brétema. Por que Mateo é tan importante para Galiza? O naturalismo, o dominio do oficio escultórico e a capacidade de evocar a visión do xuízo final e da gloria, ao final de Camiño de Santiago, fixeron que Mateo se convertera en unha referencia de arte galega máis aló do seu tempo. É dicir, Mateo, como vedes, estamos a falar del, supera todos os límites temporais. Por que o Pórtico? O Pórtico é unha obra carismática. É unha obra que posee un aura. Non temos tantas obras en Galicia que teñen esa aura. Esa aura que di a arte contemporánea. É unha obra que inspira maravilla, que o espectador diante do Pórtico ten unha resposta emocional, parece vivo, está cargado de forza, de autoridade. En definitiva, ten aura. Mateo soubo crear no Pórtico o que se pode chamar unhas figuras hipermiméticas, é dicir, figuras que por unha banda son sensoriais e por outra banda transpórtanos a un mundo trascendente. Esas estatuas das que estamos a falar asustan porque teñen unha presencia impresionante cando te poñes diante delas. O Pórtico é obra de Mateo, foi copiada, de feito condiciona o gótico galego en gran parte, é evocada en Ourense, é evocada en San Martín de Noia, é como atemporal a obra de Mateo e incluso traspasa a contemporaneidade. Recordade que Alfonso Castelao creou o selo do Seminario de Estudos Galegos a partir da inscripción dos linteis do Pórtico da Gloria e que o primeiro número da revista Nós decorábase con as basas do Pórtico. E incluso un autor que agora está recuperado, que a nós non nos gustaba no pasado, pero que agora volve a estar de moda, que a Sorei decía nunha entrevista en 1917, porque todos falan que está inspirado en Rodin, el di que o seu maestro foi o Pórtico da Gloria. Aí tedes esa monumento a Curros Enríquez na Coruña con toda esa evocación do mundo mateano. Como podemos explicar esa originalidade de Mateo, desas estatuas de Mateo? Hai moitos anos, Arthur Kingsley Porter, que é un pouco como creador ou descubridor da arte do Camiño de Santiago, escribiu esta frase que decía que o Pórtico era unha arte vívida e naturalista que antecedía, ao seu entender, as conquistas da arte renacentista e que poñía ao nivel a arte a nivel do peregrino nunha excepcional concesión ao espectador cotián. Aí tedes o texto que el fala desta abonomía das figuras do Pórtico e as compara con Klaus Schluter. Claro, non sei se Porter, creo que sí que hai algunha fotografía no seu arquivo, veu esas estatuas, pero realmente que anteceden a escultura borgoñona, se podemos dicir así. Ben, outra cousa importante é que no momento da creación desa obra houbo moita ambición, porque estamos a falar dun portal dobre ou dun portal triple, no senso que temos un portal cunha cara interna e unha cara frontal e unha cara externa. Evidentemente, esa ambición, detrás desa ambición estaban o mestre Mateo e posiblemente Suárez de Deza, que era o arzobispo nese momento, e pensade que cando eles fixeron iso, estábamos nun momento da arte, a ver como podo ir para atrás, un momento da arte na que a escultura era un fenómeno global europeo. Pero un fenómeno global europeo no que o centro estaba cambiando e xa non estaba no sur de Europa nese momento, comenzaba a estar no norte de Europa. A grandeza do Pórtico é crear un monumento que pode dialogar e que pode, diría incluso, superar
algunha das propostas que están facendo na Ile-de-France. A reconstrucción de Soraluce, os autores sempre miraron o pórtico como unha non recepción, unha interpretación do que se estaba facendo na Ile-de-France, coas comparacións con Saint-Denis e co Portal Royal de Chartres, pero Mateo e o pórtico sempre fai unha resposta, fai cousas novas. E aí conecta cun momento moi especial da arte europea cara ao 1200, que iso distingue a Santiago de moitos monumentos europeos. E esta recepción, isto estudiou no Moralejo, do que sería o bizantinismo, a recepción dos modelos do Mediterráneo Oriental. Eu poño unha serie de comparacións cun conxunto de pintura bizantina do 1164, no que se ve esa forza psicolóxica que teñen esos rostros. Claro, Mateo crea tipos humanos, diferencia as idades, diferencia os caracteres das persoas. Está facendo unha revolución, por iso sempre sorprende ese carácter vivo ou vivaz que teñen as súas esculturas. Son comparacións con todo ese mundo. Permítome tamén con Moisés e inclúo nesa serie ao suposto Isaac, para que vexades un pouco como a grandeza da obra de Mateo. Podemos incluso ver como moitas das súas fórmulas nos levan a cadernos de viaxe. Non sabemos como Compostela estaba tan ben conectada. O sea, está claro que está conectada, pero por iso estas esculturas, este universo mateano é tan importante. Aos europeos lles produce un problema entender a obra de Mateo porque está fora, digamos, do que eles consideran os grandes centros. E ás veces teñen desenvolvido teorías nas que intentan explicar un pouco que estamos é como se fora máis alá da periferia. Nós non somos periferia de nada. Estamos creando algo diverso a esa periferia. Niso Mateo é moi parecido ao que pasa en Italia coutro escultor importante, escultor arquitecto, que é Benedetto Antelami, que ten o mesmo problema. Supera, dialoga o que se está facendo en Francia. Esas son algunhas das comparacións dese mundo. É interesante porque o pórtico reflexa ou reflicte dos momentos máis importantes da arte europea dese momento. Por un lado, ese patetismo, esa, digamos, emotividade de moitas das esculturas, pero tamén o momento clásico que dará lugar a Reims uns anos máis tarde. E por iso é tan excepcional e tan merecedor de todas as louvanzas que nos queramos deixar. Aí tedes as dúas esculturas que, como sabedes, teñen esta historia tan patrimonial, tan interesante que está reconstruída, como seguramente coas obras no século XVI, na fachada, esas figuras foron desmontadas, depositadas, e despois máis tarde acabaron neste pazo de Ximonde, onde xa Francisco puxo esta fotografía onde se ven varias destas esculturas. Pero tedes que entender que todo ese conxunto, ou todas esas esculturas, forman parte dun conxunto, que é esa obra mateana que é holística na Catedral de Compostela, que non só afecta ao pórtico, afecta moitas partes do monumento. Que buscaba a creación desta especie de Xerusalén celestial a que xa aludiu Francisco. Aí tedes as poucas testemunhas gráficas que nos temos de como era
esa fachada xa no século XVII, cando xa estaban desmontadas as estatuas, e conservamos, como sabedes, distintos elementos desa fachada. A maioría deles están na Catedral de Santiago, por exemplo, do Gran Arco, dun rosetón menor, e despois todo ese conxunto de esculturas. O Enoque Elías é o que nos está falando esa portada exterior, e por iso é tan importante, é desa relación coa portada interior. Hai distintas formas de interpretalo, hai distintas maneiras de chegar a ese punto, pero non deixa de ser interesante que o Enoque Elías está facendo unha especie de pendán ás dúas sibilas que están no interior, que están tamén a ver, digamos, a visión do fin do mundo. E aí tedes esa reconstrucción que se fixo Izquierdo Perrín e José Ramón Soraluce, coa posible disposición das estatuas. Unha cousa importante, esas serían estatuas de Xamba, pero o máis interesante son o que se chaman as estatuas columnas. Porque que pasa? Esas estatuas mateanas, que nos chamamos estatuas columnas, non tenen nada que ver coas estatuas columnas do gótico francés. Nas estatuas colúmnicas do gótico francés, a figura se adapta á forma cilíndrica. Aquí é como se a figura negara o elemento. Por eso son tan extraordinarias esas estatuas. Aí tedes o David e o Salomón, aí tedes as dúas protagonistas de hoxe. E sobre a colocación, aí podemos falar. A min paréceme, eu prefiro seguir a interpretación de Moralejo no caso do Abraham e Isaac. A min paréceme que as estatuas dialogan con esa portada interior. O suposto Abraham e o suposto Isaac son patriarcas, terían que ver co ese arco interior que é a baixada ao limbo, onde están todo o povo de Israel, podría estar relacionado con eso, pero tamén co papel que teñen estes dous personaxes no, os franceses din, le paradis d'attente, o paraíso de espera, que son dos personaxes que están relacionados precisamente con esa idea do descenso ao limbo. Aí tedes a cara interior onde está este arco. Aí tedes representacións tanto de Abraham como de Isaac e de Jacob nese paraíso d'attente. Despois, outro arco, que é o arco da luxuria, tamén está relacionada que estaría no lado sur, está relacionado co arco interior do pórtico, no que está representado o momento do xuízo. Aí tedes o momento do xuízo, tedes esta figura misteriosa que se un rei, se Santiago, eu creo que é un rei, pero bueno, aí tedes esta cabeza que non sabemos moi ben onde colocala, que foi depositada na Catedral de Santiago. Aí tedes unha das últimas esculturas que apareceu, pero que podedes ver que é un conxunto magnífico, é un conxunto extraordinario, e que Moralejo relacionaba coa idea da xenealoxía de Cristo. Esa idea de que pode ser unha xenealoxía de Cristo contacta precisamente con moitos programas desa Europa do 1200, na que temos conxuntos como a Catedral de Canterbury e a Sala Capitular de Xixena que nos falan desa ligazón da xenealoxía de Mateo como a linaxe real de Cristo. Pensade que é importante porque o protagonista de Pórtico é Santiago. E Santiago é curmán irmão de Cristo para os composteláns. Entón era moi importante ligar ese exterior, ese interior con esas ideas. Aí tedes aí tedes a columna. Ben, eu quería acabar cunha serie de reflexións
relacionadas con este tema da cuestión patrimonial. Por que? Porque estamos a falar dun tema que está de moda, que é o conxunto disperso. Temos tantos conxuntos dispersos en España, non só en Galicia. Ese problema de as obras que están dispersas e que facemos nós para tornalas, pero tamén é moi importante, eu creo tamén, falar de que eso é como o noso Partenón. Esa fachada é o noso Partenón. Entón, por que é importante todo este mundo? Primeiro, son unhas obras de Mateo increíbles que necesitan esa contextualización e aquí eu toco un tema complexo que é o triunfo do Concello é conseguir as estatuas e conseguir a titularidade, o sea, recuperar esa titularidade. Pero o problema que eu quería lanzar é se queremos que eso estea disperso. Eu sei que o proxecto é que veñan para o Museo do Pobo Galego, sobre todo porque ligaría cunha idea da memoria democrática e da memoria social. Claro, entendo perfectamente. Pero por outra banda, temos o resto dos irmãos ali, na catedral, e claro, como combinamos unha cousa para outra, non? É dicir, recuperamos o patrimonio, pero eso é un reto que habería que plantexar, non? Eso é o único que quería decir, é dicir, xa o sabedes todos que Mateo é importantísimo, pero esas esculturas aínda máis, porque ademais é un momento final da arte mateana, e o problema de como transmitir, porque claro, o patrimonio ten que ir á sociedade, temos un problema en España que non é como en Francia, que a Igrexa é usufructuaria dos monumentos, os monumentos son de Estado, ese é o gran problema. Pero, en realidade, o problema de España, o problema de Galicia, é esta continua, digamos, fragmentación do patrimonio, non? Hai que loitar para xuntalo, pero despois é moi difícil xuntalo porque sempre entramos no problema do público e do privado. Xa sei que é un tema complicado, un tema difícil, pero creo que é un tema a falar no futuro, como se pode, de algún xeito, se quedan aquí no Museo do Pobo Galego, de como se pode xuntar a visita a unha colección e a outra, e que, non sei, xa non que a xente vai á Catedral de Santiago e que non vexa as esculturas daqui. Non sei que sistemas se poden crear, pero eu creo que esos son debates para o futuro e son debates importantes. Nada máis, moitas grazas. Pasámonos moito no tempo, pero penso que pagou a pena. Entonces, unha pregunta nada máis do público. Alguén quere comentar algo? Vale. Bueno, parabéns, boa tarde, parabéns por estas xornadas e solamente quería facer dúas aclaracións que a mellor estou trabucada. Quero felicitar a todas as persoas e os colectivos que traballades ao longo dos anos neste tema. Carmen Varela, hoxe poñoche cara, o sorriso, e me dá moita tristura como persoa da comunicación que fales de que un medio privado, unha televisión estatal, defende o tema da recuperación das estatuas. Alégrate de que haxa xornalismo. No, quero decir que eso tería que telo feito un medio público deste país, a CRTVG, pero leva moitos anos secuestrada e non o pode facer. E segundo, decir que aí, para min, hai unha confusión de datas, porque falas de 2017, cando vos empezades a preocupar, e eu creo que no 2016... Nos empezamos no 2012. No, como bien de interese cultural, pero no 2016, creo lembrar que Gorete San Martín, sendo vicepresidenta
da Deputación da Coruña e despois da exposición da que fala Belén Hernández no Museo do Prado, fai público a denuncia dos Franco e de que esas estatuas teñen que vir a donde lle corresponde, a cidade de Compostela e depender do pobo de Compostela, de Galiza. Nada máis, louvarvos o traballo que facedes, pero quería facer esas dúas puntualizacións. Mira, moito antes incluso Pilar García Negro levou o tema ao Parlamento. Eu creo que foi no ano 2000. Quero che decir, que sucede? Que eu por que explico todo isto? Porque ou consigues que os medios de comunicación teñan un contido grande ou pequenas pingas pérdense no tempo. Por que os xornalistas do intermedio na redacción non encontraban esa intervención de Goretti, aquela de Pilar ou demais? Porque son cousas que pasan co tempo, a propia dinámica vai coméndose todo iso. Ou se consigue que realmente o tema estea moi efervescente na prensa, ou se non és capaz de darlle a volta a esa tortilla. Por iso eu che digo, por exemplo, a ver, antes eu dixen, non vou decir o que me preguntaron. Unha das cousas que me preguntaron é por que as asociacións de memoria histórica non están reivindicando isto. Que máis dá? As asociacións de memoria histórica estaban reivindicando Meirás e vos chegástedes ao tema Pórtico da Gloria porque estabades buscando información de Meirás. Co cal, se todo o mundo está aportando nos seus campos algo, todo xoga a favor da recuperación do patrimonio. Por iso antes vos decía, ide ás vosas asociacións e, por favor, decide, non vale sentarse á sombra na porta a esperar que cheguen coas estatuas, non vale. O que hai que salir é a reivindicar que xustamente todo o patrimonio vaya a onde ten que ir. E todos temos que aportar algo. Ás veces, pois, será máis ou será menos, pero todos temos que aportar algo. Desde asociacións diversas, desde ideas diversas, desde sitios diversos, pero aportar algo, porque o patrimonio expoliado non volverá aos seus lexítimos propietarios de motu propio. Non volverá. Quero decir, antes decía Castiñeiras, hai que conxugar o tema de reagrupar co tema da memoria histórica. É que na Catedral de Santiago tamén hai que facer memoria histórica. Quero decir, a min encantaríame que esas pezas estivesen na Catedral de Santiago explicando ali cal foi o proceso desas pezas. E que a memoria histórica non só hai que facer en lugares onde esteamos cómodos facendo memoria histórica. Hai que facer memoria histórica en calquera sitio, en todos os sitios. Quero dicir que se algún día conseguimos que as pías de Moraime volvan a Moraime, ali haberá que poñer que nun momento dado houbo un cura que foi a unha notaría a deixar constancia de como lle roubaron esas pías, como esas pías estiveron en Meirás X anos e como voltan ali, porque iso forma parte da historia da arte, quero dicir. Que gracias á Lei de Memoria Histórica que se están podendo correxir moitas cousas da Lei do Patrimonio, que non... que teñen dudosa propiedade, é dicir, eu o teño claro, eso eu vou dicir ao final, o que é patrimonio público, as esculturas de Santiago as pagou o Concello, é dicir, o diñeiro e os impostos de toda a cidadanía teñen que estar nun espacio onde a cidadanía teña asequibilidade permanente, garantido o dereito de musealización, garantía permanente de que iso vai estar a disposición de toda a xente. E en espacios privados non están. Como lle apliques iso, o Museo do Pobo Galego igual ten que devolver pezas. Evidentemente, porque sabemos o que pasou ca Lei Aznar, que se rexistrou. E en Galiza temos moitos exemplos. Entón, eu, neste caso, quero ser clara. O patrimonio público ten que estar en espacios de patrimonio público, con garantías, evidentemente, da súa musealización, pola importancia que teñen. E eu quero deixar claro, porque ao final o vou a decir. O vou a decir.
non se pode expoliar, non se pode meter en espacios privados e privativos, que é verdad que están cooptando unha gran cantidad de diñeiro público, muitísimo. Ninguna parte en Santiago está rehabilitada con diñeiro público como edificios religiosos. Encarna, ese tema vaise tratar na Prado Vilar quere facer unha matización. Sí, unha matización simplemente por alusións miñas e a Moralejo. Apoiándote en Moralejo para Abraham e Isaac, estás apoiando no Moralejo do 88. Desbotou completamente, posteriormente, esas interpretacións. En todo caso, os méritos científicos de cada hipótesis poden avalualos nas publicacións que están aquí nos profetas. Outra cosa que creo que é importante, porque isto vai ao centro tamén de por que se perdeu a primeira demanda. Está reproducindo, bueno, máis ou menos, algunhas das hipótesis que tiña Izquierdo e Sora Luce sobre a reconstrucción da fachada e o catálogo da exposición do Prado, que desde o meu punto de vista tiña bastantes problemas. Entón, avanzada a investigación e xa para facer xusticia a xente que estudiou o mestre Mateo desde o punto de vista iconográfico, contextual, historiográfico, arqueolóxico e estereotómico, unha cousa fundamental é que esas esculturas non son estatuas columna. Isto é determinante morfolóxicamente, xa non só para saber quenes son, pero onde estaban, porque, como analizou Rodrigo de la Torre, un dos mellores especialistas en pedra, é que, xa non só é porque, sendo estatuas sedentes, sería moi incongruente que foran estatuas columnas, pois que non son estatuas columnas. Entón, eso determina todo o que como se colocan na fachada. Eso foi un problema que viu a xueza, porque non había unha hipótesis medianamente argumentada, incluso desde o punto de vista físico, para dar unha hipótesis desas obras. E xa para concluir, tamén refléxase no arco e as dovelas que puxeche e a clave do arco central, esa clave non é do arco central, tamén foi analizada e pertenece ao coro tamén polo contexto arqueolóxico das investigacións donde e cando foi atopada. Eso todo débese á investigación, é importante para revalorizar as obras e para ganar pleitos cando os informes históricos e histórico-artísticos están ben trabados e investigados. Isto daría para outra mesa, dúas mesas máis. Bueno, quero dar as grazas a todos e a todas por a súa paciencia e temos hasta as 8 unha pausa. Gracias.
Digo, a ver se fomos a... Este boli... Ai, colligo o boli que non era. Comezaremos. Pois, moi boa tarde. De novo chegamos a esta última mesa das tres xornadas que celebramos e que agardo que fosen para todos e todas tan proveitosas e tan interesantes como foron para o equipo do Concello que as impulsamos desde Compostela, perdón, co equipo do Concello, sí, co apoio do Museo do Pobo Galego e de moitas persoas que nos axudaron a conformar toda esta programación. Comezamos no primeiro día falando de espolio no nazismo e tamén do espolio no franquismo. Continuamos no segundo con algúns casos do espolio do franquismo en concreto no noso país, en Galiza, e chegamos hoxe a falar da historia das grandes protagonistas, non? E as que nos impulsaron a facer estas xornadas, as estatuas do mestre Mateo, espoliadas pola familia Franco e recuperadas agora felizmente para o pobo. Decía a primeira hora Guillermo, director da asesoría xurídica do Concello, falaba de todas esas persoas que non son sempre os protagonistas da película, e o que quixemos nós con estas xornadas foi contar a historia, o periplo das estatuas, todo o proceso da súa recuperación, dándolle voz precisamente ao maior número de persoas que participaron en todo este proceso, e algunhas delas estiveron nesta mesa, e tamén nomear a outras que non puideron estar, pero darlle a todas elas ese papel importante que tiveron en todo o proceso. Como dicía tamén hai un momento Carme Varela, do Sorriso de Daniel, facemos falta todos e todas, desde o impulso do asociacionismo, as reivindicacións tamén dos partidos políticos, o compromiso do funcionariado e tamén os pasos adiante a firmeza de representantes políticos que toman as decisións que corresponden en cada momento, cada un ca súa responsabilidade. É dicir, por tanto, a sociedade no seu conxunto, cada quen no papel que lle toca en cada momento. Quero agradecer todas as intervencións a todas as persoas que pasaron por aquí, que cumpriron co obxectivo co que pensamos desde Compostela e Memoria estas xornadas, e agora chegamos a esta última mesa na que falaremos dunha cuestión clave para o futuro das estatuas recuperadas, que é cal vai ser o seu emprazamento definitivo. Desde o Concello de Santiago dixemos desde un inicio, desde o Goberno, a súa alcaldesa dixo desde que se coñeceu a sentenza a favor do Concello que era necesario buscar o emprazamento máis idóneo para a súa localización definitiva e que para iso tamén queríamos escoitar a todas as persoas que tiveron tamén o seu papel en todo este proceso. Para determinar ese emprazamento nos partimos de dous criterios fundamentais. Por un lado, que sexa un lugar público, un lugar visitable, ao que poidan acceder todas as persoas que así o desexen, e tamén, por outro lado, que sexa un lugar con capacidade, coas condicións para manter ben as pezas, para manter as pezas nesas condicións de conservación axeitadas. Con estas dúas premisas, con estes dous criterios, entendemos que pouca máis opción hai que unha institución museística, porque en todo caso na localización na que estaban antes de ser espoliadas, no Pazo de Raxoi, non se cumprirían eses requisitos, sobre todo da conservación. Entón, nesta mesa temos a representantes das institucións e administracións que considerábamos desde o Concello que debían ter voz á hora de facer achegas e propostas sobre estas cuestións, a Fundación Catedral de Santiago, representada por Daniel Lorenzo, o Padroado do Museo do Pobo Galego, con Concha Losada, a Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia con Manuel María Chaín Pérez e, por suposto, o Concello de Santiago, propietario das estatuas, coa súa alcaldesa Goretti San Martín Rei.
Desde o Concello queremos agradecer a vosa participación a todas as persoas que estades nesa mesa, tamén as persoas que estades no público, por iso pois agora vamos a escoitar as persoas que me acompañan na mesa, pero despois abriremos unha quenda para que todas as persoas que estades no público tamén poidades dar a vosa opinión e a vosa achega. Comezamos coa Fundación Catedral de Santiago. Daniel, moitas grazas. Moitas grazas pola invitación. A min dábame un pouco de apuro. Parece que eu veño a reivindicar. Nada de nada. Eso de entrada. No. Non veño a reivindicar en absoluto. Para nada. As estatuas teñen o seu dono e será aquel que é o titular das estatuas o que terá que decidir. Algúnha cuestión, porque isto se titula, se non recordo mal, Memoria, Arte e Ciudadanía. É bo facer memoria. Dentro da memoria, eu creo recordar a primeira persoa que eu escoitei falar das estatuas e da a futura reivindicación das estatuas e que habería que facela foi a Xerardo Estévez nunha exposición que ele organizou en Fonseca. A raíz daquela exposición hubo unha reacción bastante airada da familia Franco que despois, durante un tempo, non prestou as pezas. Por tanto, a cada cual o seu. Foi Xerardo Estévez o primeiro que públicamente dixo e incluso chegou a decir que non iba a devolver as estatuas á familia Franco. Eso eu estaba ali, por tanto, podo decir. Tamén recordo perfectamente cando Martiño Noriega anuncia que se vai a interpoñer a demanda. Eso fixo no Palacio de Xelmírez, diante das estatuas. E naquel momento dixo, probablemente, dentro do momento de fervor e tal, que volverían a ese espacio. Eu nunca o creín. Pero así o dixo. Foi un acto público. Non o dixo diante de min. Nunca o creín, claramente. Pero aí está. Foi o anuncio. Creo tamén, está o asesor xurídico do Concello para que me pode correxir, que, salvo que o Tribunal Supremo cambiara o modo de proceder, eu entendo que as probas que valorou o Tribunal Supremo eran as aportadas na primeira instancia. Por tanto, non se practicou outra proba, solo as aportadas na primeira instancia. Isto digo porque eu estudiei Dereito. E moléstame que moitas veces parece que houve outras probas que se asumaron. Non pode ser procesalmente, así de sinxelo. É dicir, nos medios, efectivamente, se pode publicar, pero o Tribunal Supremo non pode facer unha sentencia en función do que din os medios, senón da proba practicada. E a proba practicada é a que está na primeira instancia, punto, ni unha máis. Se aquela non lle valiu a aquella xuiz, é que non foi capaz de ver que había unha peza rota. Pero iso é un problema da visión que tiña esa señora, certamente torpe, pero nada máis. É dicir, o que debe quedar claro é que a única proba que se practicou é a que se fixo na primeira instancia, e non outra. O digo porque recordo o traballo de Monteagudo, que creo que hai que recoñecerle esa tarefa, e despois Cutrín con el. Pero a proba practicada foi exclusivamente os traballos que se fixeron despois de cara a preparar os recursos foron xa con Monteagudo e Cutrín. Pero a proba solo a de primeira instancia. Todo o demais é literatura, en este caso é memoria periodística, pero non é procesal. Isto sáleme a vena da parte de como xurista. Falamos de memoria. Mirade, eu cando me invitaban a isto dicía, é curioso, eu non sei, eu levo vivindo en Santiago desde que teño 12 anos. Eu son da Pobra do Caramiñal, pero salín dali con 4 anos, volvo todos os veranos, naturalmente, porque, a ver, entre Santiago agora non podo, pero, en fin, Santiago, xulio e agosto non é precisamente o lugar máis extraordinario para estar, podendo estar nas Rías Baixas, que vamos a decir. Pero levo desde os 12 anos. Bueno, pois é sorprendente. Un irmán meu, maior, estudiou Historia. Eu recordo ver esas imaxes desas estatuas nun traballo do meu irmán. Eu preguntei, isto onde está? E me dice, mira, isto está en Meirás. Eu teño os Franco. E digo,
E como teñen os francos? Bueno, isto estaba no Concello, parece ser que o regalaron. Vale. E falaban, porque era un traballo que facían varios compañeiros, alguna chica, dous máis, creo que eran 4 ou 5, bueno, facían varias cousas e tamén tocaron ese tema. Un compañero meu de bacharelato era sobriño dun concelleiro, do Concello de entonces. Perdón, non do de entonces, do anterior, porque isto eu teño noticia nos anos 80, primeiros 80, e este señor fora concelleiro no tempo de Franco. Entonces eu falei con este señor e digo, mire, había unhas estatuas e din que estaban no Concello. El me dixo, non sei, eu nunca as vin. Vale. Pero eu seguín sondeando un outro. Entón encontrei-me algunha xente que vira as estatuas no Concello. Pero o sorprendente, por eso da memoria, é que a memoria sin conocimiento pode ser fantasía. Porque resulta que a xente que as vira encima dunha mesa. Eu non son capaz de imaginar esas pezas encima dunha mesa. Claro, outros as viran xusto según se baixa as escaleiras nobres ali. Eu decía, carai, si estas son como David e Salomón, hombre, de un en un subirán, pero se non terán difícil para subir e baixar si están no primeiro peldaño das escaleras nobles de Rasoi, salvo que entonces foran máis anchas. Pero se son como ahora, non pasa. E como eu as coñecía de entonces. Entón, había unha memoria que era parte de fantasía. Que as estatuas eran do Concello, non cabe dúbida, eso é indiscutible. Que as estatuas foron adquiridas legítimamente, non cabe dúbida. Que as estatuas saliron irregularmente, non cabe dudar isto tampouco. Por tanto, eso é unha certeza. O que pasa que de esas certezas, sin embargo, temos que caer na conta de que a falta de coñecemento fai que a memoria, como digo, poda ser simplemente fantasía, e construir memorias que non teñen que ver ca realidade real. Por tanto, convén que a memoria teña asento na realidade real e non na especulación de xente que di, que as viu, encima unha mesa, que pensarían que eran as estatuas do Maestre Mateo, que pensarían que eran de 20 centímetros e que non pesan nada. Aquí as tedes, sabedes o que son e as coñecedes. Entón, por esa banda, eu, de entrada, para min isto é moi importante. É algo que non podemos traballar no ámbito da memoria, no ámbito da arte, no ámbito de que todo isto chega á ciudadanía sin aportar coñecemento. E, certamente, o interesante, o verdadeiramente valioso destas pezas dentro do conxunto da obra mateana é o coñecemento, que é necesario que para que alcancemos ese coñecemento todas as pezas estén nun determinado lugar? Pois probablemente non, que habería argumentos para xustificar que deberían estar máis próximos ou xunto a outras. Pois podería haber argumentos, seguro que se poden afirmar e dar. Fai un momento, Castiñeiras, o profesor Castiñeiras, fixo alguna referencia a algún argumento. Pero, en todo caso, eu que quero que quede claro é que, porque ten que ver a catedral aportou ao Museo das Peregrinacións un montón de pezas. Un montón, en depósito, desde a fundación. E aí están. E saíron da catedral e depositáronse, e aí siguen. Non poucas. Nós temos, ademais, con esta casa un convenio, e aquí hai pezas do Mestre Mateo, porque entendemos que ante a petición que se fixo desde o Museo do Pobo Galego era posible, porque non alteraba para nada a comprensión, a lectura e o coñecemento do material, que algún castillete ou outras pezas que están repetidas houbera aquí. Non só aquí, en Vigo. Temos depósito de fai anos, tamén cun convenio co Museo do Mar de Vigo. É dicir, que non temos ese afán de que todo o que ten que ver co Mestre Mateo teña que estar na catedral. Que
Que hai argumentos para manter que eso sería unha opción interesante, sí, pero que outros, como tamén se apuntaron aquí, en distintas intervencións, poden plantear que é o idóneo que sea de outra maneira. Tamén, vuelvo ao que creo que sí é importante que teñamos en conta. O valioso é que se siga traballando e estudiando este material e coñecendo mellor. Porque, claro, é que senón o que acabamos por construir non son memorias fundadas, sino memorias fantásticas. No traballo das obras da catedral, unha das exixencias que xa se marcaron na intervención do pórtico era contar con especialistas de primeiro nivel e que estudien todo desde os distintos ámbitos de saber. Dentro de poucas datas vamos a publicar un libro máis sobre distintos ámbitos, distintos coñecementos que se han podido chegar a poder presentar para que os investigadores sigan investigando, pois temos datos que nos aportan estudios de análisis de arquitectura, estudios das intervencións que se fixeron na arqueoloxía, como isto pode corresponder ou non con afirmacións doctrinais dun tempo, pero que hoxe ao mellor hai que revisar, non para dar un corpus terminado que solucione todas as dúbidas, sino, ao contrario, para facilitar aos investigadores elementos empíricos para que todos os análisis que teñen que ver tamén ca historia e historia da arte se fundamente nos datos empíricos. E dentro da memoria, digo isto así como un paréntesis, que é importante a documentación. É moi importante. Eu non sei agora onde estudian os historiadores, porque sin os documentos é complicado. Claro, é que hai moita documentación, non só dispersa, sino dispersa en mans de persoas que as ofrecen á venta. E aí está a historia de Santiago. E non hablo de historia menor, pero eso é así. Desta realidade podemos ter coñecemento e sería bo que as institucións públicas, os seus arquivos, foran buscando modo de adquirir esos materiais porque os hai. Dentro do ámbito de Mateo e da obra de Mateo, eu me vou a referir a algo que xa se publicou no seu día, que son aquelas pezas que, porque efectivamente as pezas que están ahora depositadas no Museo do Pobo Galego están nas mellores condicións, nadie pode dudalo, ninguén pode decir que aquí teñen un peligro, non poden ser visitadas, ao contrario, poden ser visitadas con comodidade, están ben expostas, podense seguir, se pode estudiar, perfecto. Pero hai algunhas obras do mestre Mateo que todavía están en situacións complicadas, difíciles, e ao mellor tamén había que facer un intento por recuperalas. Hai unha fonte que ten dúas esculturas do mestre Mateo, moi cerca do Pico Sacro. Ten dous esculturas do mestre Mateo que están totalmente expostas a intemperie, pero sin ninguna forma de que ninguén poda garantir que calquera se as leve, poda collelas e levalas, ou darlle un golpe e fracturalas. Aí están. Son dúas pezas. Estas son do coro. Se non me equivoco, estás traballando no coro, sabes a que pezas me refiero, son conocidas. Vale. Todo isto, eu creo que merecería pensar que estas pezas poderían cambiar de lugar. Hoxe non é difícil facer unha réplica. Hai un niño de coro que está no fuste en Nemenzo, no Cruceiro. Ese é un neno de coro tamén do coro pétreo do mestre Mateo.
tamén é moi fácil porque este está a altura estupenda, vamos, para darlle croques, tortas e o que se queira facer. En función, está no cementerio desta parroquia. Por tanto, eu digo que todavía habería que facer un traballo para tratar de que non se perda as pezas e con elas non só a memoria, sino a posibilidade de a súa conservación. Que é o que hai que facer? Non me toca a min plantexalo, decidilo, pero o apunto, porque falamos de conservación, falamos de memoria, falamos de ciudadanía, e que, claro, é que vivimos nun tempo onde calquera, en fin, que en un momento dado se sinta especialmente estimulado, pode facer unha bobada, e unha bobada acaba con unha peza extraordinaria. Entonces, claro, ao mellor, pois hai cousas que hai que protexer. Eso mismo podíamos decir incluso algunhas da propia catedral que están máis expostas. Pero, bueno, eu non sei ao que é o mellor. En todo caso, penso que hai pezas dispersas, me refiro a estas. Donde teñen que estar? Non o sei. Volvo a decir, eu creo que de ninguna forma, desde a catedral como tal, plantexamos ningún momento que esas pezas tiñan que ir á catedral. Nos ofrecimos o espacio sempre, pero non plantexamos que ese fora nin a opción mellor, nin a máis adecuada, nin o que conviña ou non conviña, porque vamos a facer agora unha ampliación do espacio Mateo na buchería. Vamos a arranxar todo ese espacio para acomodar de forma máis digna e poder expoñer máis pezas, porque hai moitísimas pezas todavía do Mestre Mateo no lapidario, e vamos a ampliar, porque por fin chegou a licencia. Vamos a ampliar. Co cual podemos ter a posibilidad de disfrutar de máis pezas. De máis pezas. Pero caberían as esculturas? Sí, caberían. Pero necesitamos as esculturas? Para nada. Para nada. Non se necesitan para nada. É dicir, do Mestre Mateo a Catedral ten moitísimo. E presta nesta casa, no Museo do Mar, a exposicións temporales, etc. É dicir, que non é, xa digo, todas as que permitiron abrir o Museo das Peregrinaciones eran pezas da catedral e siguen depositadas no Museo das Peregrinaciones. E non se fai desto ninguna polémica. Ao mellor, se fora ao revés, a cousa non sería igual. Eu non teño máis que decir. Pois, moitas grazas a Daniel e agora a quenda do Padroado do Museo do Pobo Galego e no seu nome de Concha Losada. Pois moi ben, moitas grazas por terme convidado a participar nestas xornadas, pero sobre todo moitas grazas por telas organizado, porque eu levo todas estas sesións aprendendo un montón de cousas e ás veces sinto que non diramos chegado máis lonxe con máis xente para disfrutar do que podes aprender aquí. Espero que a miña aportación, que sea breve, poida axudarlle tamén a alguén. Eu tentei seguir no guión o título que organizaba esta sección, as esculturas do Mestre Mateo, Memoria, Arte e Cidadanía. Así que empezamos, en primeiro lugar, con memoria. Eu penso que as vicisitudes que padeceron as esculturas do Mestre Mateo nos seus máis de 800 anos de existencia son parellas en moitos casos as vicisitudes que pasou o mesmo pobo de Galicia, desde que se fixeron. E iso ten importancia. Nacen co Pórtico da Gloria nun tempo de riqueza cultural e esplendor artístico nun país que ten gobernantes de seu, con orgullo do que son, e que quere reflexar o seu poder, a súa gloria, o seu país, xerando arte maravilloso. Están así un tempo, pero xustamente unha nova modernidade que
tamén coincide cun cambio na localización do poder, dá lugar a que se renove o pórtico, a que desaparezan a segunda parte do pórtico, que se peche con portas e que esas esculturas queden arrombadas. E non deixa de ser curioso tamén que estando séculos arrombadas, un noble, unha pequena nobreza local, pero en todo caso un noble ou unha burguesía importante local, ilustrada, as recolla de ese estar arrombadas para a súa casa e as protexa, e que nun par de xeneracións sexa xustamente cando os seus herdeiros queiran outra vez estar orgullosos desas esculturas e as mostren nas exposicións regionales galegas con un rexurdimento cultural que nos volveu a facer estar orgullosos do noso. E non é casualidade tampouco que pasado ese florecemento e chegada a unha dictadura, o interés por estas pezas casi desapareza. Que non consigan as autoridades facerse con un museo diocesano digno para albergalas e que un día o seu dono diga vounas vender. E as venda. E as venda a institucións públicas, ao Concello de Santiago, as nosas, ao Ministerio de Cultura español, as do Museo de Pontevedra e a un particular que tiña un pazo ás outras, a outra, a que quedaba. E non é casualidade que nunha situación de dictadura veña a señora do dictador e arrample con elas, aínda sabendo que son propiedade pública, aínda sabendo que os bens públicos son inalienables. E que as leve para a súa casa e as disfrute, hasta que morre o dictador. Pero non só hasta que morre o dictador, hasta que unha transición pacata deixa que a familia siga manténdoas durante tempo. E non é casualidade que teña que ser a xente outra vez, que se moviliza, que peta nas portas dos seus dirixentes e que neste caso petou nas do Concello de Santiago unha e outra vez para que se inicie un proceso de recuperación, que ten todas as trabas, pero que termina conseguindo a recuperación, como nos contaban tamén hoxe, 50 anos despois da morte do dictador. Eu creo que estas esculturas ilustran a historia do noso pobo e que a xente ten dereito a sabela, non só a memoria inmediata da dictadura, sino a memoria de como se fixeron as cousas aquí e que consecuencias ten eso. Utilicei para que o virades esa línea do tempo que temos abaixo na exposición temporal de presentación das esculturas. A memoria que gardan as esculturas, memoria do pobo, debe contarse activamente e o pobo galego de hoxe merece coñecela. Punto 2. Arte. As esculturas do mestre Mateo son obras de arte de primeiro nivel. E como obras de arte que son, deben permanecer no contexto físico e cultural para o que foron creadas. Certo. Pero estas esculturas non poden volver ao seu lugar no Pórtico da Gloria porque xa non existe a antesala do pórtico. Esculturas deste tipo deben permanecer nun museo. Nun museo que mostre coa montaxe que merecen as pezas para que se poida apreciar a súa beleza, que as conserve con medios adecuados, que as contextualice, dando a oportuna información directa e indirecta aos distintos tipos de público en función da súa necesidade e da súa capacidade. E, sobre todo, que incremente o coñecemento sobre elas e o seu significado, que fomente, permita, promova e incluso faga activamente investigación sobre todos os aspectos que lles atinxan. En resumen, deberán quedar na contorna do Centro Histórico de Santiago de Compostela, nun museo de calidade accesible ao público e onde poidan ofrecer a quen as visite o contexto que requiren. Punto 3. Cidadanía. As esculturas, por compra lexítima e por ter iniciado e mantido todo o proceso xurídico que levou a súa restitución, son indubidablemente propiedade do Concello de Santiago. Ben, está establecido.
Pero nós pensamos que o Concello de Santiago debe poñer este ben que tanto significa ao servicio de todas as persoas, para que gocen da súa beleza, para que coñezan a súa historia, para que coñezan a memoria do pobo que comparten, e, en definitiva, para que todo isto poida contribuir a un futuro millor para todas e todos. Onde? Nós defendemos que as esculturas deben vir ao Museo do Pobo Galego. No Museo do Pobo Galego podemos expoñer as pezas do Mestre Mateo en toda a súa beleza. Pero, ademais, o facemos acompañados dos datos da ciencia que a ciencia nos ofrece, nun contexto de memoria de Galicia e de significado para o seu pobo que este museo emprega con todas as pezas que ten. O Museo do Pobo Galego é unha iniciativa da sociedade civil, o servicio do estudo, a posta en valor e a difusión da cultura galega desde fai 50 anos. Pero ainda hai máis. Con esa imaxe de don Antonio Fraguas e ese rexistro da ficha do arquivo do Museo do Pobo Galego, lembrolles que o Museo do Pobo Galego é o herdeiro e continuador do Museo Municipal de Santiago e alberga neste momento e xestiona todos os seus fondos. Don Antonio Fraguas foi o último director do Museo Municipal de Santiago e o primeiro director do Museo do Pobo Galego, e en esa transición nos fixemos cargo como institución do Museo Municipal de Santiago. E aínda hai máis. O Concello de Santiago é membro nato do Padroado do Museo do Pobo Galego e ostenta estatutariamente unha vicepresidencia do mesmo. Como todos, o Museo do Pobo Galego ten a súa sede neste edificio, o Convento de San Domingos de Bonaval, que é propiedade do Concello de Santiago. Este edificio nos foi cedido fai 50 anos e era unha ruína para ser restaurado como museo. E hoxe é un gran museo. Como todos e todas as persoas e institucións que formamos parte do Museo do Pobo Galego, o Concello de Santiago ten un museo. Sentado isto, se o Concello de Santiago ten un museo, que é o Museo do Pobo Galego, e se o Museo do Pobo Galego cumple os requisitos para albergar as esculturas, o Concello de Santiago pode e debe depositar as esculturas no Museo do Pobo Galego. Moitas grazas. Moitas grazas, Concha. Ten agora a palabra Manuel María Chaín, representante da Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta. Boas tardes a todos e todas. En primeiro lugar, quero trasladar a desculpa do editor xeral, que era a persoa que estaba invitada e un asunto particular impediu estar hoxe aquí. Eu, tocoume, entereime hai uns días que tiña que vir e vou aproveitar un pouco a metáfora ou a imaxen da película, porque eu creo que agora nós estamos un pouco nesas imaxenes finais que hai nunha película que din que vai haber unha segunda parte e temos que poñer algo para que a xente enganche e vai haber a segunda parte, pero tampouco ya temos que contar, co cual eu fixen unhas reflexións intentando non facer spoiler. En primeiro lugar, pois no nome do director xeral e no meu propio, que quero agradecer ao Concello a invitación e quero agradecer tamén ao Museo do Pobo que nos albergue. Eu traballei neste edificio, no que é agora Ala Sur, 25 anos ou 20 e tantos anos. Entón, eu xa consideraba, por lo menos, a miña casa, unha parte da miña casa aquí en Santiago. Nos tuvemos que ir para que o museo crecera, eu creo que, é unha boa disculpa, ainda que saiu ganando o museo e non saímos perdendo. E o que de verdade creo e quero facer é dar os meus parabéns ao Concello por organizar estas xornadas, porque promoven algo que é fundamental, abrir á cidadanía o debate sobre o patrimonio cultural. Porque falar de patrimonio non é falar de pasado, é falar de participación, de responsabilidade compartida e de presente. Xa que o presente, é o tempo propio do patrimonio cultural.
E desde o que debemos mirar o seu horizonte de futuro a través da súa xestión, que estamos obligados a facer, da preservación que nos obriga a lei, e garantir así a xeitada transmisión ás xeneracións futuras sin quitarlles nada, para que eles poidan seguir facendo ese proceso de patrimonialización. Esta idea está recollida con claridade a da participación cidadá, en realidade como un compromiso dos asinantes no convenio de Faro, o convenio marco do Consello de Europa para o valor do patrimonio cultural para a sociedade, que foi aprobado polo Consello de Europa no 2005 e que España ratificou no 2022, 17 anos despois. Este documento recoñece no marco europeo algo esencial, que todas as persoas teñen dereito a acceder ao patrimonio cultural e tamén a contribuir ao seu enriquecemento e, ao mesmo tempo, teñen o deber de respetalo. E propón asumir para todos os estados que o asinan, o compromiso non só de garantir este acceso, senón de facelo promovendo a participación democrática na toma de decisións que afectan ao patrimonio cultural común. E esta non é unha idea nova, non é nada recente. En 1931, cando se asinou a Carta de Atenas, establecía que o patrimonio histórico debería ser entendido como un ben colectivo por riba dos intereses particulares. E esta era a base do que chamamos a función social do patrimonio. Unha función que significa, en termos sinxelos, que o patrimonio debe ser accesible á ciudadanía, servir como ferramenta educativa, reforzar a identidade colectiva e contribuir ao desenvolvemento social e cultural. En resumen, a mellorar a vida da xente. En definitiva, o valor do patrimonio non reside só nos bens culturais, senón na relación que a sociedade establece con eles. Xa nos anos 20 do século pasado, o arquitecto Leopoldo Torres Balbás, que foi o relator que representaba o Reino de España na Carta de Atenas, denunciaba a perda do patrimonio galego e advertía do perigo que para o patrimonio supoñía a desprotección, a desidia e os intereses privados. E facía unha chamada que segue a ser moi actual hoxe, que a propia cidadanía asumise o papel da defensa do seu patrimonio. Leopoldo Torres Balbás é o restaurador da Alhambra e catedrático de Historia da Arquitectura da Escola de Arquitectura de Madrid. E o relator da Carta de Atenas foi o introductor do principio da teoría da restauración monumental que desde o ano 31 é a base de todo o corpus xurídico que vimos aplicando na restauración e na conservación do patrimonio cultural en España. A Lei do 33, que poucos anos despois é herdeira directa desta carta, e a Lei do 85, que non puxo máis que traducir a contemporáneo o que decía outra lei. En setembro do ano 22, Leopoldo escribe na revista de Arquitectura do Colexio de Arquitectos de Madrid un artigo en contra da venda e traslado do claustro do Mosteiro de Toxos Outos, feito na venda pola Mitra Compostelana, ao señor José Varela Limia, vizconde de San Alberto, que estaba construindo un pazo de estilo español do século XVIII, no século XX, e que quería ter un claustro románico que estaba perdido. E con este artigo dá conta e apoia a denuncia que estaba facendo por todos os medios don Ángel del Castillo. Don Ángel era o delegado rexio de Belas Artes en Galicia e que non era atendida esa denuncia polos seus xefes na Dirección Xeral de Belas Artes. Con dito artigo trataba de axudar ao seu coñecido, a don Ángel, na creación dun movimento de opinión. Inclúe fundadas referencias ao Código de Dereito Canónico, a Lei de Excavacións Artísticas, que era antecedente da Lei da República, a Lei do 1911, que impedía aquel traslado que ele equiparaba a desaparición do claustro de Toxos Outos con un expolio. Non o chamaba así, pero decía que, de alguna forma, estaba expoliando. Ese traslado é completamente legal. Non estou eu agora, hai unha venda, e aparentemente, ou polo menos polo que entendía o arquitecto de zona da zona 6, don Ángel del Castillo, que era o responsable do patrimonio en Galicia, entendían que non se axustaba a lei, pero ninguén fixo nada e en Noia sigue estando o claustro. Conclúe laiándose do estado de outros monumentos galegos, non ben atendidos e coidados, expostos ao interese de curas e alcaldes, e probablemente se escribira don Ángel diría e de caciques. E di,
son palabras que traducín eu do que decía Leopoldo, dice: parece que os galegos teñen un amor regional desenvolvido en grado sumo. Entre eles abondan os de fina sensibilidade, capaces de apreciar o que perde de espírito e de beleza un pobo cuxas bellas pedras van disgregándose rapidamente entre a ignorancia duns e a cobiza doutros, e a diferencia dos demais. Xa que o Estado non cabe esperar ningún auxilio, podería xuntaros uns cantos galegos de boa vontade para velar polos monumentos da súa rexión. Bueno, pois, seguimos así. Neste contexto, compre situar o caso das dúas esculturas atribuídas ao mestre Mateo, Abraham ou Xeremías, Isaac ou Ezequiel. Xa veremos. Non estamos só ante dúas pezas artísticas expoliadas e ahora recuperadas, estamos ante un caso que nos obriga a reflexionar sobre como protexemos o patrimonio, quen pode desfrutalo e que significa recuperalo para o conxunto da sociedade. Hai tres motivos polo que este caso é especialmente relevante. O primeiro, polo seu valor. Falamos de pezas vinculadas a unha figura central da arte galega, o mestre Mateo, e formaron parte da fachada occidental da Catedral de Santiago, sen dúbida, o monumento máis enlleiro de Galicia. En segundo lugar, porque suscitan unha pregunta clave. Poden bens con un valor histórico e simbólico tan alto quedar en mans privadas alleas ao interese xeral? E o terceiro sería porque a recuperación foi interpretada como algo máis cun asunto de propiedade. Non é o problema de quen son as pezas, senón como un acto de restitución e recuperación patrimonial e tamén da memoria. Desde o punto de vista xurídico, o Concello de Santiago exerceu unha acción para recuperar estas esculturas, contárnoslo hoxe na primeira mesa, que se atopaban en mans da familia Franco. O Tribunal Supremo resolveu o caso ordenando a súa restitución ao Concello, ao considerar acreditada a identidade das pezas mediante probas documentais e periciais. É importante subliñalo, a decisión non se basou en valores simbólicos, en que nos significara moito para os galegos, senón porque había unha proba xurídica. Porén, o significado do caso vai máis alá da resolución xudicial. Desde unha perspectiva cultural, este caso non pode reducirse a unha cuestión de titularidade. A exposición organizada no Museo do Pobo Galego, que temos aquí ao lado, presenta unhas esculturas como ben recuperados tras un espolio incorporando unha lectura ligada á memoria histórica. E iso obriga-nos a ampliar a mirada. Non achega con preguntarnos de quen eran, tamén debemos preguntarnos que significan, como saíron do ámbito público e que implica que volvan a estar ao alcance da cidadanía. A legislación galega é clara ao respecto. A Lei 5/2016, a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia, define o patrimonio cultural como un elemento fundamental da dignidade colectiva e da identidade galega e establece que a súa protección non é só unha cuestión técnica, senón social. Hai un artigo clave, o artigo 5, que recoñece que a cidadanía ten dereito a acceder, coñecer e desfrutar o patrimonio cultural. O patrimonio cultural é unha ferramenta de cohesión social e isto é importante dicilo de forma directa. O patrimonio non é das institucións, tampouco é dos especialistas, é da sociedade. As esculturas do mestre Mateo, un grupo formado por 9 obras en total, que inclúen as 8 figuras e unha cabeza, están protegidas como bens de interese cultural, é dicir, con máximo nivel de protección. E isto supón que, aínda que pertenzan a unha propiedade privada, o interese público prevalece e o ben queda sometido a un régimen especial de protección. En consecuencia, a propiedade non é absoluta, nin se pode exercer libremente. Existen límites para garantir o interese xeral, a función pública do patrimonio cultural que decíamos antes. O decreto 100/2019, do 26 de xullo, que é o que, polo que se declara ben de interés cultural, estas 9 pezas, establece a máxima protección e tutela das pezas singularmente, porque están declaradas de forma singular, non como colección. Establece unhas claras obrigas. A obriga de conservación, de mantelas en un ámbito, en un contorno axeitado que garante a súa conservación, permitir o acceso ao persoal habilitado para a función inspectora e ao persoal investigador, teñen que estar abertas á investigación, o deber de comunicación, comunicar á Consellería competente calquera asunto, calquera cuestión que os poña en risco ou que pode supoñer un risco para esas pezas, garantir a visita pública, 4 días ao mes, 4 horas cada un deses días. A lei nos bens mobles establece tema
que permite soslayar isto, bueno, non soslayalo, facelo, concentralo nun museo público durante uns meses concretos, o dereito de tanteo e retrato, que a administración ten dereito a volverlas a adquirir, neste caso sería innecesario, porque xa están en máis dunha administración pública, e o réxime de traslado. É obligatorio solicitar a Consellería de Cultura competente en materia de patrimonio cultural a autorización para o traslado dos bens que será anotado no registro de bens de interese cultural, indicarás a súa orixe e destino, o carácter temporal ou definitivo do traslado e as condicións de conservación, seguridade, transporte e, se é o caso, de aseguramento das pezas. Ese é o réxime ao que están sometidos estas dúas pezas e o resto das 7 pezas que están na catedral, na colección privada e no Museo de Pontevedra. A restitución destas esculturas ao Concello non implica só un cambio de titularidade, implica algo máis profundo, un cambio de significado. As pezas deixan de estar asociadas a un ámbito privado e pasan a formar parte do espazo público. Poden ser contempladas, interpretadas e incorporadas ao relato colectivo. Recuperas así a función social destas pezas como patrimonio e a posibilidade da ciudadanía de acceder a elas, de utilizalas para a súa educación, para a súa formación, para ocio, simplemente por velas, é dicir, para gozar de elas. Para moitas persoas, este caso está inseparablemente unido á memoria democrática, porque a recuperación destas esculturas tamén nos leva a revisar contextos históricos nos que determinados bens puideron sair do dominio público en situaciones de desigualdade, de forma legal e incluso ilícita, como neste caso. Neste sentido, a restitución ten unha dimensión xurídica, pero tamén cívica e democrática. Chegados aquí, podemos formular unha pregunta interesante. A historia destas esculturas, o seu desplazamento, a súa apropiación e a súa recuperación pola ciudadanía altera o seu valor cultural? A resposta, desde a teoría do patrimonio, é que o valor dun ben non é fixo, non é estable. Cambia acompañando os cambios da propia sociedade a que pertence, a que lle dá a identidade. Cambia o que significa, o que representa para a sociedade. As esculturas xa tiñan un enorme valor artístico e histórico, pero hoxe teñen tamén un valor engadido. Son testemunho dun proceso histórico recente. Pero, ollo, non estou dicindo con isto que o expolio sexa algo positivo. O valor engadido non procede de que foron expoliados, senón da capacidade da sociedade para interpretalo, recoñecelo, correxilo e transformar esta experiencia en memoria. E acabo. En definitiva, estas esculturas non cambiaron só de mans, cambiaron de significado. Pasaron de ser obras de arte a converterse tamén en símbolos de memoria, de cidadanía e de identidade colectiva. Porque o patrimonio cultural non é só o que damos, é o que decidimos facer con esas danzas. En este caso, a súa recuperación non só devolve unhas pezas á cidade de Santiago, devolve á sociedade unha parte da súa historia. Estas esculturas, probablemente, viron séculos de historia, pero quizáis nunca significaron tanto como agora. Durante décadas, eu creo que séculos, vendo esa línea de historia, estiveron lonxe da xente a que realmente pertencen. E hoxe, ao volver, non só regresan a un lugar físico, regresan á memoria de todos. E por iso, recuperar estas esculturas non só é recuperar arte, é recuperar dignidade, memoria e, en parte, permítenos recuperarnos quen somos. E con isto, pois, moitas gracias. Ten agora a palabra a alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín. Ben, pois moi boa tarde. A verdade é que eu vou sentir decepcionarvos porque eu non vou revelar nada, non? Parece que aquí todo o mundo está agardando e algunha persoa mesmo preguntaba despois, pero ides dicir hoxe cal vai ser o sitio definitivo e tal? Pois non, porque, claro, se nós decidimos facer unha viaxe, que foi a viaxe destas xornadas, as cousas sabedes que hai que repousalas. Estas xornadas son importantes, temos que, é o mesmo que cando facemos unha viaxe calquera, vimos, e no último día, cando que contas e tal, e acabas de contar o que che acaba de pasar e tal, e cando repousas un pouco, dis, ui, o que pasou o primeiro día, o que pasou o segundo, que tal, e hai que contextualizar
contextualizar todo e darlle un tempo. Así que, nestes momentos, non cabe revelar absolutamente nada. As estatuas fixeron a súa viaxe, está claro que están máis vivas que nunca, fomos capaces de nestas xornadas tirar moitos fíos que non coñecíamos. O certo é que alguén se queixaba, Concha, de que fósemos poucas as persoas, primeiro que hai streaming, segundo que hai grabación e que isto vai quedar. Así que eu creo que é certo que as persoas que asistimos a todas sabemos que vai haber un antes e un despois. Primeiro, porque había cuestións que descoñecíamos e, segundo, porque hai moitas que aínda van dar orixe a outras investigacións posteriores. Así que, primeiro, non imos revelar nada, por parte do Concello de Santiago será nas próximas semanas, despois de repousar, cando diremos un lugar que imos decir, quizáis utilizamos esa terminoloxía de definitivo, porque era que poñía a normativa non de patrimonio da Xunta, o lugar temporal ou definitivo, algo que me parece a mí un pouco categórico, porque definitivo nesta vida non é nada, absolutamente nada. Non sei, o certo é que un pouco, pero o que sí, o que queremos evidentemente é eliminar esa provisionalidade dunha localización, que foi no momento da chegada o lugar provisional e, polo tanto, o sitio onde pareza que sexa o mellor para situalas nestes momentos. Claro, tendo en conta que, como moi ben se acaba de dicir, e creo que vimos en todas estas xornadas, agora as estatuas, os profetas do mestre Mateo teñen máis valores acrecentados. Non son só pezas de arte, non son só pezas que falen da nosa historia, da nosa tradición, senón que, aparte diso, teñen un relato que contar. E teñen un relato que contar absolutamente imprescindível para as novas xeracións nun momento de involución política grande, nun momento de involución e de negación mesmo do que significou a ditadura e de toda a represión que levou a que houvese mesmo un espolio de toda a arte e de todo o patrimonio que intentou, ademais, que pasase e que continuase e que perdurase despois mesmo da eliminación, da desaparición da ditadura. Así que ese relato e esa memoria é unha obriga das institucións, é unha obriga do Concello de Santiago garantilo. Nós o que podemos dicir nestes momentos é simplemente algúns criterios xerais en que todo o mundo creo que deberíamos de concordar. O primeiro é que o Concello, que sería o lugar que todo o mundo podería pensar inicialmente, pois non é o lugar apropiado para que estean as estatuas. Nesas cuestións deberíamos de concordar. Eu xa contei máis dunha ocasión que na Deputación da Coruña, onde hai obras de arte valiosísimas, non tiña ningunha lóxica que estivesen os cadros de Isaac Díaz Pardo aí nun despacho e o que fixemos foi naquel momento trasladalos ao museo correspondente, que é onde debe estar, porque a xente non vai ali a ver as obras. A pesar de que nós estamos facendo accesible e visitável o Pazo de Raxoi, que non era, para que moita xente que o quere coñecer que o vexa, non é un lugar que vai a ter nin as condicións adecuadas de conservación, nin as actividades de dinamización, non é. O lugar e o espazo, e niso imos concordar con cuestións que foron ditas nesta mesa, é un museo, sin lugar a dúbida. Ten que ser un museo, ten que ser, ademais, un museo vivo. Segunda cuestión importante, o tema da dispersión, que podería ser un criterio que se tivese en conta, a curto prazo non o imos solucionar, porque tamén, como foi dito, as estatuas non están só na catedral, senón que están no Museo de Pontevedra e senón que están tamén en coleccións particulares, en coleccións privadas. Así que, claro, desde esa perspectiva, eu non digo que non pudese ser un obxectivo, é un criterio absolutamente ben argumentado e justificado que houvese unha unificación de certo patrimonio mateano que teña relación entre sí, mas eu creo que iso, desde logo, a curto prazo non vai ser posible, xa digo. Entón, iso tamén haberá que telo en conta. A terceira cuestión que creo que é importante é que isto se vexa como o lugar onde estean ten que ser un lugar que sexa accesible e que sexa colectivo, que se entenda desde unha perspectiva o máis colectiva posible. Esta idea que eu creo que nós conseguimos agora que callase entre a poboación de que a recuperación das estatuas é algo en que influíron moitísimas instancias, entidades, institucións, persoas a nivel particular, entidades de memoria, que todo iso continúe nalgo que sexa o máis colectivo, o máis global, o máis integrador posible. E, sobre todo,
que repensemos o tema da memoria como elemento fundamental. Eu creo que, fixadevos que unha das liñas onde tira máis a extrema dereita a dar, entre moitas outras, pero unha delas son os temas de memoria histórica, que non nos queren nin ver diante. E xustamente por iso eu creo que temos que ter conciencia, sensibilización e intento de manter todo o que teña que ver con esta recuperación de memoria histórica, sobre todo para facer pedagogía entre a xente máis nova. Por tanto, debe permitir o lugar onde estea que se faga este traballo, que insisto que é unha obriga tamén dese novo significado, dese acrecentamento de significado que teñen as estatuas. E máis insisto que simplemente con estas cuestións, sin facer o spoiler, sin rematar ca película, sentíndonos todo o mundo nestes momentos actrices e actores secundarios, é o momento en que sigamos tomando nota. Eu tomei boa nota de todo o que se dixo hoxe e o resto dos días. Entón, eu non quero ocupar máis tempo, quero vos dar o tempo a vos, por si tedes algo que decir. Imos decir como nos casamentos, se ten alguén que decir que o diga agora, porque logo despois, se a decisión que se tome é definitiva, como nesa terminoloxía que di a norma, pois nós xa digo que nos parece do máis apropiado que poida haber reflexións que veñan por parte de persoas especialistas, como é lóxico, mas tamén creo que o conxunto da poboación pois ten que ter a posibilidade tamén de opinar a este respecto. Así que é a vosa quenda. Sí, bueno, felicidades por os relatores da mesa. Realmente é a culminación dunha xornada onde se me demostra o grupo de profesionales e xente realmente extraordinaria que están implicados na recuperación destas esculturas. Desde o meu punto de vista, concordo tanto con don Daniel Lorenzo como con Concha e co representante da Xunta, porque son argumentos coordinados. É dicir, eu vexo aquí unha increíble xenerosidade, por exemplo, na forma na que no Museo do Pobo Galego están expostas as esculturas ahora mismo. Ao principio propuxemos que deberían de estar acompañadas cas últimas investigacións sobre a reconstrucción da fachada. E o proxecto que levamos desde a Universidade de Santiago e a Fundación Catedral Cosmotec, don Daniel Lorenzo e a Fundación Catedral non dubidaron un momento con enorme xenerosidade a ceder ao Museo do Pobo Galego este elemento de investigación que realza a exposición. Despois, dentro do punto de vista que se argumentou da proximidade física das pezas, eu creo que non é un elemento determinante se unhas esculturas están a 4 metros medio kilómetro das outras ou non se ven porque tes que darlle a volta a outra habitación. O sea, eso é unha cuestión física. O que importa é que as institucións lle den unha flexibilidade e unha calidade científica a museografía que efectivamente realza estas pezas e abarca todos estes significados que agora teñen e que mencionaron os tres relatores. Entonces, realmente, gracias por abrir este debate tan razonado no que evidentemente hai un espírito de coordinación e ao final todos vamos ao que interesa, que é realzar o máis posible estas pezas sexa donde sexa, pero sempre coa colaboración destas institucións. Aquí aproveito para reivindicar o que dixo don Daniel Lorenzo, a urxencia de recuperar a obra dispersa do Mestre Mateo, porque esos profetas do coro da fonte son obras de arte únicas que se están desfacendo diante dos nosos ollos. Especialmente esas conocémolas ben porque fixemos a digitalización das mesmas. Moitas gracias. Ben, eu o primeiro que quero facer é felicitar ao Concello por organizar esta actividade, pero sobre todo felicitarnos a todos nós por ter conseguido que esas pezas estén donde teñen que estar. Eu creo que, eu confío en que as ides a deixar no lugar máis conveniente e, polo tanto, esas pezas van a estar salvaguardadas. Ahora, preocúpame moitísimo, tal como estaba dicindo agora Prado,
preocúpame moitísimo o que comentaba antes, non? Respecto a esas pezas que andan por aí perdidas. Eu estou moi preocupada. Estou preocupada porque me parece tremendo que sexa unha asociación de defensa do románico, de non sei cantos son os socios, pero non son moitos, a que puxera en marcha esta reivindicación. Preocúpame iso e preocúpame que as institucións estemos dicindo agora, non nos estén dicindo que hai pezas por aí que se poden estropear e non estemos facendo nada. É dicir, non podemos deixar, está moi ben que a sociedade civil actúe, está estupendo, e ademais, uns por un lado e outros por outro, podemos facer moito, pero a mí preocúpame que as institucións non estén facendo realmente o que teñen que facer. É dicir, a catedral, entendo eu, non que é de alguna maneira, a protectora do mestre Mateo, como é posible que non este intentando recoller esas pezas que andan por aí, non? Ou preocúpame que, por exemplo, a Consellería de Cultura neste momento lle este cedendo as competencias de patrimonio a concellos que non teñen técnicos para poder controlalas. Iso que me preocupa. Estou encantada de que conseguíramos isto, creo que todo vai a ir a mellor, pero pido, por favor, que as institucións fagan o seu papel, porque a sociedade civil non o pode facer todo. É dicir, pode facer o que nos contaron antes, reclamar, escribir, pero, bueno, que eles lle escribiran a carta a filla de Franco, eso é tremendo, que sexan elas quen reclaman que sexa Vic, eso é increíble. A mí é que me pongo os pelos de punta, porque parece que non hai ninguén os mandos, non? Que estamos nun avión donde non hai pilotos, de alguna maneira. E, bueno, xa para rematar en plan broma, quería decirvos unha cousa que un día que estaba vendo a exposición dos profetas, estaban uns latinoamericanos mirando e tal, e entonces decía un a outro, e onde estaban? E contestou outro, se las había robado el dictador. E pareceume que foi a cousa máis clara que eu escoitei nunca sobre esas pezas, non? Se as había llevado el dictador. E entonces aí pasoume pola cabeza todas esas novelas de dictadores latinoamericanos, non? Que en todas as cousas se roubaban os profetas do Pórtico da Gloria. Pero, bueno, moitas gracias e parabéns. Un momento, simplemente nada, por alusións. A catedral non é titular desas pezas, como non é titular das pezas que se están exhibindo agora no Museo do Pobo Galego e que foron do Pórtico, pero non o son agora. Esas foron do coro, pero agora non son do coro, por tanto non son da catedral. É dicir, cada un o seu, non podemos facer esa... E que ademais nós estamos moi orgullosos do Museo do Pobo Galego, entre outras cosas, porque a Diócesis de Santiago é parte do padroado do Museo do Pobo Galego. É dicir, que non temos en ese sentido ningún problema especial. Aclaro tamén porque o Concello é membro, pero a Diócesis de Santiago tamén. Bueno, vamos a ver, non sei se é bon ou malo que a Xunta delegue nos concellos competencias. Eu creo que aquí vimos hoxe que os servicios xurídicos dun concello, e eu coñezo os servicios técnicos deste mesmo concello, e son tan capaces ou máis que calquer departamento da Xunta para facer o traballo a prol en defensa do patrimonio, e a prova estamos vendo aquí, o sea que se poden, os concellos son administracións perfectamente hábiles e maiores para exercer a competencia, que ademais é unha competencia que de alguna forma lles corresponde, que é a defensa do patrimonio común. Chegar a todo é imposible en calquera cousa. Eu podía facer unha resposta fácil. A Xunta podería estar esperando a que as asociacións ou a cidadanía lle dixera o que quere declarar Vic, porque no fondo o concepto de patrimonialización debe vir da cidadanía. Non debería ser iniciativa da Consellería estar declarando unhas cousas e outras. O cual é falso, é unha demagoxia absurda que diga eu. A Xunta fai traballos, ten catálogos, ten inventarios e procura declarar Vic aquilo ao que vai chegando e que interesa, e entre eso vai metendo o que lle vai pedindo a cidadanía a través dos concellos, das asociacións ou das demandas sociais, impulsando a prensa que anime a administración pública a traballar. Esas pezas de Mateo que están nun cruceiro, nunha fonte, son coñecidas. Eu creo que están todas catalogadas, todas están protegidas. Están sometidas a un risco, están sometidas a un claro risco,
O sea, están ao espacio, no aire libre. Eu creo que o risco maior podía ser que non se supera que era de Mateo, co cual a ver se lle ocurrira innovalas ou melloralas con boa intención e facer daño, que se coñezcan que de Mateo introduce un novo risco, que a seguridade física da peza ante un roubo tal é menor, non están vigiladas ou tal, se poden roubar, aquí rouban cruceiros, rouban petos de ánimas, eu non estou animando a ninguén a que roube pezos de Mateo, pero hai ese risco. Pero tamén hai unha sociedade e unha cidadanía próxima a esas pezas que é o seu cruceiro, que é a súa fonte, que é o símbolo da súa parroquia. Entón, tamén habrá que empezar por explicarlles a esa comunidade que ten unhas pezas que están en risco, que unhas pezas que están sometidas a unhos riscos importantes, que teñen un valor moi singular e que, ao mellor, podese buscar unha solución alternativa. A min gustame moito meterme con Daniel, porque vamos moitos anos metendos, porque hoxe falamos de dúas estatuas de Mateo que volveron a Santiago, pero no Obradoiro todos os cidadáns de Santiago vían outras dous estatuas de Mateo que estaban na escaleira da catedral. Hoxe non as ven. Temos pendente unha réplica desas pezas. Eu creo que esas pezas desmontáronse, se non me acordo mal, por motivo da exposición do Prado e pola necesidade de restauralas. Do Petril e das propias pezas. Das pezas ao Petril. Eu acordo unha discusión con Quintana Marcelo, presidente da Academia, cando veo a Consellería propoñer facer a gran exposición de Mateo no Prado. Eu, pobre arquitecto da Xunta, dixe, se querían os do Prado ver a Mateo, que veñan a ver a catedral. Porque é o ámbito conceptual onde teña... Claro, eu seguramente metín a pata e dixen unha burrada, sobre todo co presidente da Academia de Belas Artes de Galicia. Pero eu, se se trataba de dar a coñecer a Mateo, probablemente estaba mellor contextualizado no entorno da catedral, incluso mellor utilizar a propia catedral, singularmente para unha exposición temporal o propio Nartes, e non leválas a Madrid para que as vexan no Prado os norteamericanos que veñen ao Prado. Pero, bueno, son conceptos que entre os xestores tamén temos. E que son discutibles. E que, ademais, a ventaxa que creo que nos caracteriza as institucións que estamos aquí é que podemos falar desto sin crear ningún problema en canto a como hai que restaurar un monumento, como hai que usalo e como hai que conservalo. Eu creo que a prova está en que temos, polo menos no ámbito de Santiago, eu creo que en máis sitios de Galicia, porque hoxe decían que só en Santiago, eu creo que en máis sitios de Galicia, pero creo que no ámbito de Santiago que temos uns monumentos razonablemente con un nivel moi alto de conservación en canto a outras comparacións. Eu creo que iso é unha boa coincidencia entre a administración autonómica, os propietarios, a catedral, o Concello, é unha institución que está aí o director xerente, que é o consorcio que un pouco nos permite ou nos une a todos traballar conxuntamente sobre un patrimonio común. Tiñamos ali unha palabra pedida. Bueno, espera, queres falar sobre iso? Fala despois. Sí, tú. Boa tarde a todos. Bueno, son aquí a coda. Escoita. Sí. Escoitades. Bueno, eu lamento ser a parte disruptiva. É dicir, tocoume durante moitos anos, segueme tocando, sigo contribuindo, pero quero dicirvos unha cousa. Eu creo que estamos asistindo a un baile de mascaradas. Creo que aquí todos o que se fixo e o que estamos asistindo é un baile de mascaradas. O goberno, o Concello, as institucións, claro que deben, compre que sigan os debates sobre todo tipo de memoria, sobre o contexto cultural, sobre a súa xente, sobre o patrimonio. Debe facelo, polo tanto, este tipo de acto non deberíamos asustarnos de que suceda nunha sociedade democrática no século XXI. Entón, para iso. E ten que participar a cidadanía en decisións. Cidadanía que está representada e que vos tedes a patente, Goretti, Miriam, os demais, de seguir traballando a nivel xurídico para que isto non volva a suceder, porque tedes unha función executiva que tedes que lexislar
E aquí está o director, gustaríame falar co director xeral de Patrimonio e de CER. Os concellos non lexislan eso. Non lexislan, pero teñen que propoñer e teñen que velar que o que se fixo anteriormente non suceda. Porque eu non o sei, pero son consciente de que o enemigo está ás portas. É dicir, que vai pasar dentro dunhos, quizás o ano que ven? É dicir, tede conciencia tamén como políticos, como representantes dunha sociedade que vos vota, que vos critica, pero que tamén que vos valora e vos elixe. É moi importante que non olvidedes o povo. Os expertos, aquí hai xente que eu adoro, xente que leo, xente que foi profesor e xente que estades en institucións. E con 20, Francisco Prado, por alusións, é moi importante desde a facultade seguir traballando. A nosa facultade está un poquinho anos luz. É dicir, ten que reivindicar o seu papel e ten que seguir traballando. E acaso, expertos en arte románica, que aquí hai unha institución, e non vou dicir nada, pero non estamos caendo na hipérbole, na valoración, na supervaloración deste exemplo escultórico, estes dous exemplos. Estamos sobrevalorando, estamos utilizando dúas imaxes para institucionalizar, facernos unha foto como fixeron os outros no pasado e sacar rédito delas. Sabedes que, bueno, non debería decir isto porque non podo, é dicir, non debería coller o micrófono. Pero quero que os saibades, isto está na rúa, a xente está na rúa. Os valores principais de calquer sociedade son a educación. Os nenos, non chegades aos nenos. Directora do Museo do Pobo Galego, volvo a dicir, o seu museo non é malo nin é bo, pero ten que continuar desenvolvéndose no século XXI. E para falar de tradición, e para falar de espolio, e para falar de franquismo, os nenos actuais non saben nada disto. Os estranxeiros que nos visitan tampouco. Solo para que lles conste en acta. E xa remato porque non quero ser un monólogo, pero claro, eu aguantei nos 3 días. E o espacio para o debate foi exiguo. Entón, eu creo que a cidadanía, que somos xente competente, que traballamos coa xente, que tamén estamos formados e temos doutorados en universidades prestixiosas, pois tamén estamos aquí. Entón, non olvidedes, para que non se repita, hai que poñer en solfa. Eu creo que non hai proxecto de nada para o futuro. O que vexo non se sabe, nin quen as vai a coller, nin onde vai. Non hai proxecto. Non habemos quórum. Non hai. Non hai. Nin pola parte de patrimonio, moi bonito que dixo o señor da Dirección de Patrimonio, todo é ideal. Ideal o que plantexa a Carta de Atenas, a Lei de Patrimonio. Lévase a cabo? No que podemos. Xa. Podemos falar largo e tendido, se quere unha hora. E logo, a nivel de catedral, sabe que eu, a miña parte de contribuir á divulgación de todo o patrimonio da cidade dunha maneira o máis rigorosa que podo. Pero sí é certo que o patrimonio, sobre todo dos santiagueses e da xente que nos dedicamos a estudar, debería ser sempre un acceso gratuito. E debería permitírsenos aos profesionais sempre, sobre todo os profesionais que dedicamos horas, tempo, becas, doutoramentos, poder explicalo. Hoxe en día hai momentos en que non é posible. E non quero que me pechedes ahora as portas da catedral, porque senón non podo vivir. Vale? Pero non é así. Así que deixémonos un pouquiño, poñedevos todos de acordo. E, por favor, e unha cousa xa social, que é da pirámide poboacional do ámbito español e galego. Vexo que nas institucións, sobre todo nas partes altas, hai un lixeiro, porque agora vivimos máis, hai moitísima gerontocracia. E esta gerontocracia, que aporta experiencia, estudos, sabedoría, é fundamental, pero tedes que escoitar os que veñen agora, os que veñen detrás. Ten que haber un diálogo cos novos tempos, senón non é posible facer memoria. Porque, dadevos conta, e volvo a dicir, Aníbal está ás portas, moi ás portas. E os suxeitos que se elixen desa gerontocracia tampouco son os do currículum vitae máis axeitado. Son figuras políticas. E as institucións como o Museo do Pobo Galego, como o CEGAC, como o Concello, como chamadelo que queirades, non deberían ser espazos políticos.
Deberían ser espacios de difusión, de divulgación, de investigación, de coñecemento. Non o vexo así, de verdade. E teño 40, xa algunhas canas. Non o vexo así. Así que, por favor, poñámonos a traballar todos e todas. E, se é certo, como parafraseando a Goretti San Martín, sen duda é unha festa, que haxa debates, e todo é unha festa, é unha louvanza, pero necesitamos seguir porque Santiago é unha cidade que está no mapa, e non é só para nós, de falar só de nós, do noso. O noso hai que comparalo co resto, co que hai en Europa e o que hai no mundo. Que clase de criterio regionalista é este? Bueno, e xa termino. Que teñades boa tarde e grazas a todos. Mira, a ver, algunha non pode evitar facer algún comentario ao respecto do que dis, recoñecendo que tes razóns nas cuestións de tipo xeral que dis de que ás veces, pois justamente porque falta espazo para o diálogo, para iso facemos xornadas como estas, porque queremos que tamén a xente máis nova tal, por iso organizamos visitas para os institutos, para que veñan as estatuas. Acabamos de crear justamente o Consello Municipal da Mocidade, da Infancia, para escoitar o que teñen que decir a xente máis nova. É dicir, sabemos perfectamente que hai un problema importante de involución política, pero eu digoche que polo menos a xente que estamos nesta mesa levamos moito tempo traballando e colaborando, nós e no consorcio, facendo cousas. Probablemente haxa unhas que as facemos ben, outras regular e outras o mellor mal, pero a verdade é que por traballo e por esforzo de intento de colaboración entre administracións non vai quedar. Eu a verdade non teño unha visión tan negativa como a túa, que podo entender. Non. Bueno, pero deixame, eu simplemente sí que hai unha cuestión que non me resisto a dicir. Cando falas de, evidentemente, os centros, igual que centros sexa Museo do Pobo Galego, CEGA, que dis calquera, todos os espazos teñen que ser espazos de coñecemento e de investigación, pero eu sí que non estou de acordo e creo que é algo moi negativo socialmente que se utilice pexorativamente a figura, a palabra políticas. Políticas e político non é máis que servizo público e, por tanto, claro, que haxa políticas son decisións políticas, absolutamente 50.000 cuestións que ti tes que decidir no día a día e é unha decisión política da cousa pública, dos asuntos públicos que temos que intentar mellorar e transformar entre todo o mundo. En todo caso, tomamos nota do que dis e continuaremos facendo máis espazos para o diálogo. Esa é a nosa intención e para escoitar o que diga a xente. Non sei se Concha queres comentar algo. Ti xa era do anterior, pero volve a retomar o do anterior. Pero en este caso tamén. O único que vos quería dicir é que igual que eu orientei, sin coñecer o conxunto das intervencións da mesa, a miña presentación a colocar a postura de as estatuas deben quedar no Museo do Pobo Galego, tratando de dar argumentos para elo. Tamén é certo que despois de unhas xornadas como estas teñovos que decir unha cousa. O proceso que eu coñecín desde o principio, porque aquí sí que estiven desde o principio, desde que as estatuas iban a vir, desde que as esculturas foron adxudicadas ao Concello de Santiago. Estuve na preparación de que se iba a facer con elas para ese primeiro proceso de expoñelas ao público. Non vos direi máis que o resultado final que tivemos, que é maravilloso, nin foi a primeira opción, nin foi máis que resultado de todo un proceso impecable de colaboración institucional e que tivo, ademais, hasta consecuencias fora daqui. Eu ás veces creo que cando se fan as cousas ben resonan fora. Fíxate, a primeira opción na que desde aquí pensáramos era que estuveran, o sea, que recibiramos as estatuas con todas as outras xuntas. Imagínate o que podía ser eso, non? Despois, claro, o proceso de pensarlo leva a que é imposible que as estatuas que ahora mismo están no Museo da Catedral poderán desplazarse hasta aquí, porque sería moi costoso, non? Leválas e trasladalas a todas. Pero hasta chegamos a pensar en eso. As conversas que tiven
directamente co director da Fundación Catedral foron limpísimas, clarísimas. Mira, isto é que só se ocurra a ti. Non pode ser, pero temos as reconstruccións digitales, tédelas todas, levádelas todas. Chamemos ao Museo de Pontevedra. Iban vir as do Museo de Pontevedra aquí. As do Museo de Pontevedra só saliran dos seus fondos de reserva para unha exposición, para un par de exposicións temporais. Afortunadamente, gracias a isto, hoxe están en salas expostas ao público no Museo de Pontevedra. É dicir, ganamos hasta que estén accesibles as estatuas do Museo de Pontevedra en este proceso que puxo encima da mesa moitas cousas, viñan para aquí, xa estaban, vamos, casi no camión, disposición absoluta. Que sorte, que sorte, que sorte. E se consideramos que a opción millor era incorporar o que sabemos da tecnoloxía, o que sabemos de ciencia, os documentos informatizados para que poidan estar accesibles a que nos queira. Pero quen non precise ler todo eso non teña por que facelo e que sexa fermosísima a presentación. Debemos a un equipo de aquí, debemos a Mercedes Rozas que diseñou o proceso e o Concello de Santiago que estuvo todo o tempo encima para a decisión. Debemos a Prado Vilar que trouxe o seu material e que hasta o último día estuvo traballando. Isto non nace do aire. Hai que curralo, hai que chamarse moitas veces, hai que xuntarse moitas veces. E ves que sirve. Sí, creo que me esqueci antes tamén que, por un lado, é evidente que as estatuas que agora están aquí expostas, despois destas xornadas, sabemos que teñen entidade de seu, tamén para estar expostas elas as dúas e ser capaces de atraer visitantes e de atraer persoas. E logo, a unha cuestión que ti dixeches, tamén as quixemos poñer no seu contexto, non só compostelán, non só mirado desde aquí, senón que estas xornadas quixeron miralas desde un punto de vista tamén galego e tamén internacional. É dicir, que foi xustamente na primeira destas xornadas, quero lembrar que falamos xustamente diso. En todo caso, xa digo, anotaremos para continuar mellorando. Sí. Fíxate que tería que estar informada a cidadanía, pero eu non vin unha cámara ni un micrófono da Radio e Televisión Pública de Galicia. Bueno, estaría encantadísima de que as estatuas dos profetas se quedaran neste museo, porque é un museo vivo, non é un museo dunha cidade, é un museo do pobo galego. Este pobo sufrido, se dixo ao longo desta última sesión, se falou de don Antonio Fraguas, un home culto e bondadoso, represaliado polo franquismo, e eu penso que os profetas xa viaxaron moito e mal, e é hora de que descansen no Museo do Pobo, deste pobo sufrido e ignorado, e que estou convencida que a Dirección Xeral de Patrimonio, a Consellería de Cultura e o Goberno da Xunta vai a facilitar a este museo as partidas económicas necesarias para cuidar dos profetas e de todo o museo. Grazas. Non sei se había algunha palabra máis. Alguén máis quere falar? Peches, entón. Aquí é outra vez. A ver. Xa sabes que encántame que ademais este tipo de debates sirvan para poñer cousas que hai que mellorar e tamén debates importantes nos que a arte tamén contribuye, non? Xenerando conocemento, xenerando riqueza. Entonces, do que compete ao Departamento de Historia da Arte da Universidade de Santiago, puxen aquí en valor a ilustre trayectoria deste departamento, as continuas renovacións, e creo que estamos vivindo unha moi boa época e creo que o departamento estará á altura da arte
que ten ao rededor. Ti e eu somos estudantes deste departamento e creo que podemos estar orgullosos. Moitas cousas que mellorar, pero moi orgullosos. Aproveito tamén para decir que, efectivamente, hai institucións de tutela do patrimonio e tamén de organización de congresos, de publicacións, que convén actualizar. E menciono aquí, por exemplo, o Comité de Expertos do Camiño de Santiago, que parece vitalicio a pertencia a ese comité. Non sei se hai un estatuto que roten un pouco os membros, máis que nada porque teñen a organización continua de publicacións de congresos de todo tipo. Entón, creo que hai que abrilo tamén a cidadanía e, como isto, outras institucións que hai. Entón, todo que sea a crítica positiva para mellorar o momento no que estamos, pero estamos nun bon momento. E creo que isto é un exemplo do que debemos de estar todos moi orgullosos. Ben, pois moitas grazas, como decía antes Chaín, a ver a segunda, terceira película, porque a intención do Concello é seguir arredor das estatuas, pois falando de patrimonio, de arte, de memoria e de identidade, que además, como vemos, pois suscitan moito interese. E agora ten a palabra a alcaldesa de Santiago de Compostela para pechar estas xornadas. Moitas grazas. Nada, simplemente dúas cuestións a estas horas. A primeira son os agradecementos ao Museo do Pobo Galego por acollernos estes días, tamén pola organización, a Mercedes Rozas por toda a súa coordinación e traballo efectivo durante todos estes meses, e tamén agradecemento a todas as persoas relatoras que estiveron, de maneira moi especial a Francisco Prado Vilar, pero tamén a todas as persoas relatoras que participaron. Foi un luxo, desde logo que escoitamos cuestións que non sabíamos, outras que tiñamos que refrescar, abríronse novas vías de investigación e houbo posibilidades de participación que poden seguir, porque calquera persoa pode dirixirse a nós para facernos chegar calquera idea. Continuaremos facendo e falando dos profetas, da memoria e da necesidade de recuperar o relato verdadeiro de como foron as cousas. Creo que iso é o que unha institución debe facer, está na obriga de facer de cara ao conxunto da súa poboación. E simplemente, en segundo lugar, a parte deses agradecementos, dicir que estas xornadas acaban concluindo, derivando nalgo que xa a poeta Xoana Torres dixo nun algún momento, que os seres humanos fundamentalmente somos memoria, e que sen memoria, ao final, todo se acaba esvaecendo. Sen memoria non somos absolutamente nada. Para termos posibilidade de ter un futuro digno, para ter posibilidade de ter un futuro mellor, para transformar este Concello e para transformar o conxunto da sociedade, é necesario tamén mirar atrás, coñecer e valorar o noso patrimonio e a nosa arte e saber transmitirle iso ás novas xeracións. Niso seguimos emprazadas, niso continuaremos traballando. Así que fican clausuradas estas xornadas e xa nos veremos na segunda parte da película. Moitísimas grazas.